Buenos días. Bueno, pues empezamos el pleno de la sesión ordinaria, que estamos a 1 de julio del año 2022 y tenemos las ausencias del señor Rúa del Partido Socialista y de dos tránsfugas que son Maite, es María Dibuja y Manuel Álvarez, ¿vale? De momento empezamos con esas ausencias. Y entonces lo primero que vamos a hacer es votar el acta, son el 3 de junio, el 7 de junio y el 9 de junio. Entonces vamos a votar independientemente. Entonces primero la del 3 de junio, ¿votos a favor? Ahora vamos a votar la del 7 de junio. ¿Votos a favor? Unanimidad. Y ahora vamos a votar la del 9 de junio. ¿Votos a favor? Unanimidad no. Flora Pumar y Ana Morenza no votan porque no estaban. Y no se fían de lo que le cuentan que pasó aquí. Por eso no votan en el acta. Bueno. Punto número 2. Se puesta en conocimiento de las resoluciones editadas desde la data de celebración del último pleno, en especial de las siguientes. Número 5725 del 15/6/2022 sobre delegaciones de las funciones en alcaldía en el concejal Antonio Fernández Martín para asistir a los actos previstos para los días 21 y 22 de junio de 2022 y firmar en representación del Ayuntamiento de Orense en los actos correspondientes al levantamiento de actas previos a la ocupación de los bienes y derechos afectados por el proyecto constructivo para mejora del saneamiento de aguas residuales en Leve, término municipal de Orense. El número 5626 del 15 de junio de 2022 sobre delegaciones de las funciones de alcaldía en la concejal Sonia Gando Vázquez para los días 28 y 29 de junio de 2022 y firmar en representación del Ayuntamiento de Ourense en los actos correspondientes al levantamiento de actas previos a la ocupación de bienes y derechos afectados por el proyecto Variante de Ourense, tramo enlace Deiras, V201-7022295, E-DRAS, con la Nacional N120, en su PK 573,800, enlace de Quintela, con la Nacional N120, en su PK 527000. El número 5764 del 15 de junio de 2022 es sobre delegaciones de la función de alcaldía en el teniente alcalde don Armando G. Bouzo el 16 de junio. El número 5765 el 15 de junio de 2022 sobre delegaciones de la función de alcaldía en el teniente alcalde don Armando G. Bouzo para asistir a los actos a causa de la tradicional ofrenda del Santiago Reino de Galicia a Santísimo Sacramento que tendrá lugar en la ciudad de Lugo el próximo día 26 de junio de 2022. El número 5954 del 20 de junio de 2022 sobre delegaciones de la función de alcaldía en el concejal Antonio Fernández Martín para acudir el 22 de junio de 2022 a la sesión del patronato de la Fundación de Ferias y Exposiciones de Ourense, Expo Ourense. Puesta en conocimiento, en punto número 3, puesta en conocimiento del acuerdo de la Xunta de Gobierno Local del 21 de junio de 2022 sobre delegación en la Alcaldía del ejercicio de las atribuciones de contratación menor en materia de estudios y trabajos técnicos para la licitación del contrato de servicios de recogida de residuos sólidos urbanos y limpieza viaria. Expediente número 2022-026102. El punto número 4 es puesta en conocimiento del acuerdo de la Xunta de Gobierno Local el 23 de junio de 2022 sobre delegación de competencias de la Xunta de Gobierno Local 15. Expediente número 2022-0263. 2022-026380, es ese que acabo de decir. El punto número 5 es puesto en conocimiento del informe de tesorería sobre el periodo medio de pago correspondiente al mes de mayo de 2022. Y a partir de aquí acabamos entonces de leer estas resoluciones dictadas y ahora a continuación el último expediente que leí es ese, porque el número completo la otra vez, 2022-026380, vale. Y ahora ya empezamos con la parte resolutiva, que simplemente son mociones. Estas mociones hoy son bastante... No se agota el cupo, porque Ciudadanos solamente presenta... No, sí, Bloque presenta dos, Ciudadanos una, y entonces son 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Son 7 mociones, podría haber alguna más, pero de momento son 7. Y entonces, en estas mociones, decir también que María Dibuja, como nueva escrita, presentó una moción y es una moción que no fue admitida porque va fuera de lo que es las mociones que le corresponden a los no escritos. Tienen derecho a una moción cada 4 plenos y presentó una moción antes del tiempo que correspondía. Es decir, la última que presentó fue en abril, con lo cual es mayo, junio, julio, agosto. La siguiente que puede hacer es en agosto. Sin embargo, la presentó en julio. Es una cuestión de saber contar, simplemente eso, nada más. Hay una moción de Ciudadanos que se va a debatir antes, porque el señor Araujo tiene que ausentarse del pleno posteriormente, a lo largo del pleno. Y entonces la moción, que es la 6.6, que es una moción del Grupo Municipal de Ciudadanos relativa al fomento del reciclaje de envases mediante la instalación de máquinas por incentivos, esta moción se va a empezar a debatir ahora. Con lo cual empezamos por la 6.6, que no hay enmiendas. Y entonces el señor Araujo, cuando usted quiera, por favor. Falta la mesa con los tiempos, un segundo. ¿Eh? Ya le controlo yo, cuando quiera. Ya puede empezar. No, porque necesito darle tiempo. Sí, hay una indisposición técnica, entonces tenemos que esperar 2 minutos. Sí. Manolo, te llaman ahí, el interventor. Trata de arrancarlo, Carlos. Sí, ah. Bueno, señor Araujo, cuando quiera. Ah. Graciñas, señor alcalde. Gracias a todos por permitir alterar o orden das mocións e que debata, porque unha cuestión persoal, como decía o señor alcalde, me obliga a ausentarme do pleno. Ben, centrándonos na moción que presentamos hoxe aquí, comentar que xa en varias ocasións temos falado ao longo deste mandato sobre o tema da recollida de lixo, sobre o funcionamento do sistema de limpieza na cidade e concretamente o Grupo Municipal de Ciudadanos presentou no pleno de setembro de 2019 xa unha moción na que pedíamos cousas similares ao que se vai a plantexar hoxe. Hoxe sí que é certo que centramos a moción moitísimo no tema da reciclaxe, no fomento da reciclaxe, na concienciación sobre a reciclaxe. Eu penso que todos os grupos estamos de acordo en esta cuestión, pero non é menos certo que os datos non axudan nin ao Concello de Ourense nin ao resto dos concellos de España a estar á altura do que marca Europa en materia de reciclaxe, o que marcaba xa para o ano 2020 e o que marca para as seguintes axendas que están plantexadas por a Comunidade Económica Europea. É unha realidade que o futuro pasa precisamente por a reutilización e en ese sentido, ademais, tanto España como o resto da Comunidade Económica Europea plantexan na reciclaxe incluso unha medida para a xeneración de emprego e riqueza, non? Evitar que todo o que consumimos se convirta en residuo e pase a ser reutilizado. En ese contexto, baraxando que os datos non son os que desexaríamos e pensando nas arcas, aínda que só fóramos puramente egoístas e pensáramos nas arcas municipais, desde logo ao Concello de Ourense ou a calquer concello lle compensaría reciclar moitísimo máis, porque evitarían pagarse costes por cada tonelada que se manda a Sogama e os incentivos que cada administración ten precisamente por a reciclaxe. En España, a reciclaxe xira en torno a Ecoembes, non? Que é unha empresa sin ánimo de lucro, que o que plantexa, o que leva é un montón de anos intentando enxeñar fórmulas. Para conseguir a máxima tasa de reciclaxe e é unha colaboradora necesaria de calquera administración. Eu sei, porque teño certo recordo de mocións que se teñen debatido aquí neste pleno, que incluso en algún momento o Partido Socialista plantexou unha cuestión relacionada con este tema, e é que unha das cousas que plantexamos na moción é que se implanten na cidade de Ourense sistemas que premien a reciclaxe, non? E en ese sentido, fai uns anos, no anterior mandato, me consta que o Partido Socialista, creo que o defendía o señor Rey naquel momento, plantexaba que existía xa un sistema en Europa de recompensa por a reciclaxe e plantexaba que se colocara en este Concello. Sí. Eu, daquelas, aquela proposta votouselle en contra e, aínda que eu se non quixera que a moción se centrara únicamente neste sistema de recompensa, si é certo que o que daquela se argumentaba, e hoxe se pode argumentar tamén, é que o sistema en España permite ou intenta premiar aqueles que reciclan, non? Aqueles que levan os seus botes, os seus envases, pero non baixo o sistema de pago, porque en España está replantexada a fórmula de outro xeito. E si é certo que Ecoembes neste caso ten innovado e o que nos plantexa, o que plantexa para o futuro e que está instalado xa en moitas cidades e a veces en lugares de moito tránsito de persoas, como centros comerciales, que concretamente aquí en Ourense existe unha máquina en este sentido, e o plantexar máquinas que o que fagan é incentivar que cada veciño leve ali os seus envases e a cambio outorgarlle beneficios de carácter social, de carácter cultural, a través dun sistema de acumulación de puntos. Non como recompensa, non fomentar que persoas que podan estar mal económicamente teñan que andar xuntando botes para levar unha máquina para ganar uns céntimos, sino que o sistema o que pretende premiar aqueles que o fan, e non só en máquinas, sino que tamén o sistema está evolucionado como para que nos contenedores exista un código QR que calquera veciño mediante unha aplicación poda escanear o que recicla e todo eso se vaya acumulando para conseguir ao final esa acumulación de puntos que de algún xeito lle compensen desde o punto de vista cultural, desde o punto de vista social, non? Isto é unha parte é un incentivo máis, que dicir, isto non vai ser o que solucione aumentar a taxa de reciclaxe, pero sí é verdade que moitas pequenas cousas, como plantexamos na moción e plantexamos no seu momento, como modificar a ordenanza de limpieza, precisamente para incentivar a reciclaxe e algún outro elemento máis, temos que parar, sí. Perdón, que me mira aquí, señor Ogando. Nada, sigo na seguinte intervención. Gracias. Simplemente una reflexión. Hemos movido esta moción porque el señor Araujo dice que no puede estar todo el pleno, se tiene que marchar antes. Y hay una frase que dice: "Piensa mal y acertarás". Nos preguntamos si a lo mejor es porque queda muy feo debatir la moción 6.6 cuando toque y luego debatir la nuestra, en la que pedimos la dimisión de una persona del Partido Popular. Y lo que hace ese señor Araujo es marcharse para no tener que debatir ni votar en esa moción, teniendo en cuenta que posiblemente vuelva al Partido Popular para las elecciones municipales y se reintegre en el PP, con lo cual no va a pedir ahora la dimisión de alguien del PP. Entonces nos preguntamos, señor Araujo, adelanta la moción ahora para irse y disimular y no se va a ir, obviamente, justo antes de la moción 6.7. Bueno, vamos ya ahora con los no adscritos. No van a hablar los no adscritos en esta moción, aunque Maite había defendido una moción de Democracia Ourensana similar, no habla. Y BNG, entonces, va a ser Ruth Reza. Cuando quieras. Bo día a todos e a todas, moitas grazas. En esta moción, Cidadáns o que propón é que Ourense aposte por unha reciclaxe incentivada a través do sistema Reciclos. Reciclos é un invento de Ecoembes, foi deseñado por Ecoembes, e é unha especie de xogo por puntos que se vende como sustentável, cando en realidade o que fai é desprazar os sistemas que realmente son sustentables, que son os sistemas de devolución e retorno, eses que se usaban hai máis de 40 anos, en que devolvías o casco, en que che recollían o casco. Entonces o que fai é desplazalos. Reciclos, ese sistema de Ecoembes, o que fai o que se chama greenwashing. Trata de lavar a conciencia ambiental das empresas que producen e empregan envases de usar e tirar e, ademais, tamén apela a conciencia ambiental das persoas consumidoras e o que consegue é que se consuman máis envases de usar e tirar. Reciclo representa un tipo de modelo de xestión de residuos lixeiros, representa o sistema integrado, que é o sistema do contedor amarelo e que está representado no Estado español por Ecoembes, que é quen ten o monopolio da xestión deste tipo de envases. Fronte a este modelo está outro modelo, que é o sistema depósito, devolución e retorno. E é o que había antes. Este sistema é polo que optaron dende hai tempo os países que teñen as maiores porcentaxes de reciclaxe. É o modelo tamén polo que aposta o Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, dende o Bloque Nacionalista Galego non podemos apoiar unha moción que pretende afianzar o modelo integrado a través do greenwashing de Reciclos. O sistema de Reciclos é un sistema que sí que pode axudar para aprender a separar os residuos correctamente. Sí que é un modelo que sirve para eso, mais non é o modelo máis sustentável, pois sigue a fomentar o consumo de envases de usar e tirar. A pesar de que os países máis avanzados apostaron dende hai tempo polo sistema de depósito, de devolución e reembolso, o Estado español sempre apostou polo sistema integrado de Ecoembes e nunca quixeron abrir o debate ou apostar por outro sistema. Mais, na negociación da Lei de Residuos que se aprobou en abril deste ano e ante presión dos grupos de esquerda, incluíuse a opción de explorar o sistema DDR como alternativa a Ecoembes. Entón, como agora vai haber a posibilidade de optar por un sistema DDR, en Ecoembes optaron polo sistema greenwashing de Reciclos. E aquí o que nos propón Cidadáns é que se aplique este sistema de Reciclos ou que sexa o Concello o que o faga pola súa conta poñendo as máquinas. E, polo tanto, como Bloque Nacionalista Galego aposta por outro modelo, pois non podemos apoiar a moción. Nos puntos 2 e 3, nos que propoñen a modificación da ordenanza de limpeza e a realización de campañas para mellorar os hábitos de reciclaxe, nós sí que xa temos proposto a modificación da ordenanza de limpeza, pero a modificación da ordenanza de limpeza e todas as campañas de sensibilización que se fagan non só terían que ir por mellorar os datos os hábitos de reciclaxe, senón tamén deberían ir orientadas a como xerar menos residuos tamén. Eso tamén é importante, orientar a cidadanía e a veciñanza de como xerar menos residuos e ter este tipo de hábitos, e ter estrategias para xerar menos residuos e tamén ter estrategias para ver que facemos cos bioresiduos tamén, por exemplo. Polo tanto, nós neste caso, dende o Bloque Nacionalista Galego, non imos apoiar a moción. Grazas. Gracias, Ruth. Turno para Partido Popular. Intervén o señor Pumar. Ten a palabra. Buenos días a todas y a todos. Bueno, una moción en aras de positivismo de Pepe Araujo en este caso. Y lo que pasa es que tengo que contestar a lo que dice mi compañera Ruth, que con todo mi cariño, pero que digas que el Bloque Nacionalista Gallego está en contra de este sistema de Reciclos me llama la atención. Cuando vamos a la página web del Concello de Allariz y dice: "Allariz súmase a Reciclos o sistema de reciclaxe con recompensa de Ecoembes". En Allariz gobierna el Bloque Nacionalista Gallego, ¿no? Entonces, ¿cómo es que dices que el Bloque Nacionalista Gallego está en contra de este sistema? Hay cosas que son incongruentes por sí mismas. Pero bueno, En este ámbito de esta moción yo creo que no solo estamos hablando de reciclos. Reciclos es una parte más, de una pata más de lo que es una ciudad sostenible, una ciudad que apuesta por el reciclaje. En esta moción que presenta Pepe habla de tres cosas importantes. Por un lado, las campañas de sensibilización; por otro lado, modificar la ordenanza de la limpieza y, por otro lado, una creación de un sistema de reciclaje. En campaña de sensibilización no nos gana nadie. En campaña de sensibilización, desde este Gobierno, llevamos haciendo campaña de sensibilización ambiental y de reciclaje todas las semanas. Y ahí está la hemeroteca. Podéis ver como ya hemos hecho actividades como fue el Magosto, donde intentamos hacer un Magosto sostenible, que los niños fueran a recoger todo lo que son, reciclar todos los residuos en el Montalegre. Podéis ver cómo nos acercamos a los colegios de la ciudad. Fuimos al Colegio de Salesianos, donde le dijimos cómo a los niños tienen que reciclar el aceite doméstico de las casas. Fuimos al Colegio Maristas, los pudimos acercar también al Parque Botánico de Montalegre, donde le dijimos cómo reciclar y con actividades de sensibilización. Y, como no, también pudisteis observar con empresas del sector privado. Ahí estuvimos también con la empresa Adolfo Domínguez, este fin de semana pasada con Decathlon y estamos acercándonos con Cruz Roja también, aún hicimos una campaña también hace 15 días, estamos acercándonos no solo a lo que es el tejido educativo, que yo creo y considero, siempre le digo a mis técnicos que tenemos que ir pensando en el futuro de la ciudad. Y el futuro de la ciudad está en los niños. Y un niño convence a los padres en casa a la hora de reciclar, convence a los padres a la hora de reciclar. Entonces, yo considero que es muy importante llegar a los niños, llegar al sector privado y luego, desde el ayuntamiento, apostar por las campañas de sensibilización. Os digo más, las campañas de sensibilización, aunque creemos que no, funcionan. Y os voy a dar datos que son datos oficiales y que nos ponen en buen lugar a lo que es el Ayuntamiento de Ourense. Según los datos de Ecoembes, la ciudad de Ourense ha aumentado un 30% la recogida de selectiva de envases del contenedor amarillo en los últimos 5 años, un 30%, y un 26% en papel cartón, el contenedor azul. Es decir, estos datos, un 30% en todo lo que son la recogida de plásticos y un 26% en cartón, esto quiere decir que estamos haciendo las cosas bien. Y aparte de eso, esto redunda en la liquidación que tenemos que hacer mensualmente de la gestión de residuos, que tenemos que pagar un canon a Sogama. Y en el tema de las máquinas de reciclaje, como bien decía Pepe, a lo mejor se olvidó, ¿no? Porque él estaba conmigo de compañero y creo que recuerdas perfectamente cuando pusimos la primera máquina de reciclaje conjuntamente con el Centro Comercial Abierto de Ourense y conjuntamente con la Asociación de Comerciantes de la Plaza de Abastos. Aquella Navidad donde hicimos campaña de sensibilización, donde los comerciantes de Ourense habían puesto dos máquinas de reciclaje, metían la botella de plástico y les salió un descuento para poder comprar en el Centro Comercial Abierto o bien en lo que son en la Plaza de Abastos de Ourense. Eso ya lo hicimos, pero eso no queda ahí, no queda ahí. Yo tuve la oportunidad de estar en Madrid con la directora de Ecoembes cuando nos dieron, la directora de Ecoembes, Begoña de Benita, donde nos dieron a la ciudad de Ourense el premio de Ciudad Sostenible, y os puedo adelantar que Ourense sí que va a tener máquinas de reciclos. Va a tener máquina de reciclos. Nosotros tan pronto supimos de esa campaña, fuimos los primeros en solicitarla y, bueno, pues vamos a tener campaña de reciclos, vamos a tener diferentes máquinas y en la segunda intervención os voy a decir el modelo que tenemos proyectado para la ciudad de Ourense. Gracias, Jorge. Turno para o Partido Socialista. Quen intervén? Borja. Esa palabra. Vale. Bos días a todos, grazas, señor tenente alcalde. "Reciclar, reutilizar e reducir". Esta é a frase a cal deberíamos ter todos grabada a lume na nosa cabeza. Reciclar, reutilizar e reducir, as tres R's. E digo isto porque, como xa ben dixen na moción do pasado mes de maio, na da porta a porta do Bloque Nacionalista Galego, Bruselas exixe que Que de cara a 2030 o 65% dos residuos deben ser reciclados. Nós, como Concello e Administración, temos a obriga de fomentar a reciclaxe, traballar na concienciación das persoas desde diferentes ámbitos do Concello e sempre transversalmente, desde unhas consellerías a outras. Ourense xa non é que poda incentivar aos cidadáns con medidas que favorezcan a reciclaxe como esta, senón que ten que procurar un cambio de modelo na cidade. Un cambio de modelo que xa falamos anteriormente, como ben dixen en maio, é un cambio de modelo que está no mellor momento para facerse. Un modelo de cidade cun novo prego que inclúa estas medidas, que se adapte aos obxectivos da Unión Europea, que sexa innovador, que sexa útil, moderno, que pense en todos e todos os veciños do Concello e que, suposto, inclúa as tres R's anteriormente citadas. E como ben dixen fai un anaco, estamos no momento idóneo porque esta concesión está caducada desde hai un par de meses e se pode incluir no novo prego. Claro que estaría ben ter máquinas de reciclaxe por intensivo preto das nosas casas, pero mellor deberíamos plantearnos en empezar por mellorar cousas máis sinxelas. Por exemplo, da concienciación que falaba Jorge, traballar esa concienciación a través das asociacións veciñais, de centros educativos, de centros de días e campaños, non é algo que se faga porque sexa vontade, que non o dudo, do Concello, senón que é algo que é obrigación porque ven nos pregos de condicións técnicas. Outra medida que para nós pensamos que é máis fácil de cumprir, aumentar os contenedores de reciclaxe na Bisbarra e arredores. Facilitarlle á xente a posibilidade de poder reciclar. É moi bonito por máquinas de reciclaxe no centro de Ourense, pero o que non pode ser é que, por exemplo, se tú vives nun pobo ou nun barrio un pouco lonxe do centro da cidade, teñas que recorrer ao mellor 100 metros para poder reciclar o papel, o plástico ou o vidro. Si ben é certo que se aumentou un reciclaxe un 30% nos envases de plástico e un 26% no cartón, imaginarse se todos estes contenedores estuveran operativos de alguna forma, por dicilo, no resto do Concello. Hai veciños que teñen que camiñar ao redor de 100 metros para poder levar unha bolsa nun contenedor de plástico. Sen falar, por exemplo, da recollida de pilas, aceites usados, disolventes, pinturas, que eso sí que dá igual que vivas no centro que na Bisbarra. É un servicio que a día de hoxe non é para nada operativo. E como ben di Pepe no resumo de acordos, unha nova redacción dunha ordenanza de limpeza, que xa se pediu aquí máis veces, e que creo lembrar, seguro que el xa lle dixen algunha vez, creo que é de 1995. Creo que tamén estamos nun bo momento e hai vontade política para xuntarnos e para entre todos poder formar parte dun traballo e poder sacar adiante. Ademais, non podemos esquecer que en xaneiro de 2024 ten que estar implantada a quinta fracción. Moitas cidades xa a teñen implantada e nós non é que ao principio de mandato houbera un anuncio por parte do señor alcalde de que se ian empezar a implantar cunha tarxeta, como xa se había feito en Vigo, pero eso nin rastro. O que vou? Obviamente todas as medidas que traten neste pleno no senso desta, de reciclaxe, da biodiversidade, da concienciación de hábitos saudables, da igual quen a presente, sempre van ter o apoio deste grupo. Ademais, como ben dixo o Pepe, como non imos estar de acordo de algo que nos presentamos en decembro de 2018? O que me chama a atención é que quen hoxe presenta a moción, antes, sendo concelleiro do PP, votara en contra desta mesma medida, porque o que dis de que nos reciclar era cuartos líquidos, non é certo. Nós o que intentamos implantar, ademais foi Juana quen levou a moción, era unha tarxeta electrónica que cada vez que reciclaras algún residuo obtiveras descontos cuxo saldo podía ser empregado para o pago de impostos ou servicios municipais. Non era liquidez monetaria. Nós adiantamos que imos a votar a favor, e aínda que aquela non salira adiante, espero que esta si salga. Gracias. Vamos ya con el segundo turno. Señor, por favor, señor de Ciudadanos, Pepe Araujo. De Ciudadanos todavía, en Ciudadanos. Pepe Araujo, cuando quiera. Mire que eu viña en plan tranquilo e xa que iba a marchar, non iba a andar metendo o dedo na herida, pero vostede non perde, non perde o paso. Decíame que si me iba do pleno para non votar a favor desa moción que presenta vostede hoxe. Sí, e de verdade cree que Pronunciarte, aunque te vas del pleno, puedes pronunciarte y decir cuál sería tu sentido del voto. Sí, claro, no, vamos, non teño ningún inconveniente, pero chama a atención que mire que teño feito cousas peores que eso, eh. Nada, eu, con respecto a ese tema, xa que o quita vostede, decirlle que a mí me parece moi desafortunada esa frase, non? De que o AVE chegou a Ourense, non a Galicia, me parece francamente desafortunada. Así o estiven a decir estes días nos medios de comunicación. O que me sorprende é que vostede, que ten unha enciclopedia de frases desafortunadas, que nin sequera defende Ourense, que sempre fala de Orense, aproveite a ocasión para presentar unha moción de paso pactar co Partido Socialista, que lle añade por elevación tamén que de paso que pedimos a dimisión dun, xa vamos a pedir a dimisión de todo o equipo. Me chama a atención que vostede utilice eso como ferramenta para darlle patadas nas canillas aos seus socios de goberno. ¿Usted votaría a favor de la moción? Pero, ¿votaría a favor? ¿O no se pronuncia? Dígame si vostede utiliza no se pronuncia, ¿ves? Como estrategia. No puede tirar contra el PP porque quiere volver al PP. Eu o que sí noto é que votaría a favor de la moción. Vostede está moi preocupado por o meu futuro político. Eu agradézcolle moitísimo e se non dá chegado aos sitios, mándame recaudo por os que ten ben pagados para que vayan dicindo por a cidade que a ver se si vou voltar ao PP, que é un peligro e tal, que me chama moita atención, que ademais os que paga vostede, o que vai colocando por aí, que vai colocando vostede aí por aí en puestos, que hasta están preocupados tamén e escriben dese tema, pero sabe que ojalá vuelvas al PP. O meu futuro político vou no decidir eu. Sí. Ah, o sea que el PP ya te lo ofreció. Si lo decides tú solo, si solo depende de ti, vou no decidir ya te ofreció. E me alegra moito que se preocupe por esa cuestión e que desistira tamén de mandarme dos seus. Dito eso, nesta moción que era constructiva, como decía o señor Pumar, na que eu non pretendía meterme en ningún charco esta mañán, eu acepto, por exemplo, a votación por puntos para que o Bloque Nacionalista Galego, por exemplo, poda votar a favor de instar ao goberno local a crear unha nova ordenanza de limpieza ou, por exemplo, instar ao goberno local a realizar campañas de concienciación e sensibilización, porque me parece que, independentemente de que o Bloque non este de acordo co sistema que se plantexa nesta moción, cunha parte, non? Que ao final do que estamos falando é da filosofía de intentar incentivar, de fomentar a reciclaxe, porque ningún territorio está cumplindo cos datos exixidos. Eu fai días vía unha información que facía detallada o periódico local La Región e, por exemplo, os concellos que si daban, os que mellor daban en materia de reciclaxe nesta provincia eran os de Parada do Sil e o Concello de Allariz. Eran os concellos que estaban moi por encima do que a media de todos os concellos. E como sabe o señor Pumar, eu creo que o comparte tamén, eu tiña unha teima co tema este da reciclaxe e, de feito, bueno, os datos van acompañando, non, de medidas que se foron adoptando no pasado e que vostede continúa con elas, pero é certo que podemos profundizar un pouco máis. Por poñer o exemplo do mercado de abastos, donde, por exemplo, se coloca unha máquina para que a xente recicle e obteña descontos nese mercado, sin embargo, ahora mesmo eles non teñen a fórmula necesaria para que todo o residuo que se xenera nese mercado no futuro ou no presente vaya a donde ten que ir. E máis, e non é culpa de vostede, pero a mí me consta que na nova Plaza de Abastos nin siquiera está pensado cal vai ser o sistema de recollida de residuos, nin siquiera está plantexado, nin o señor alcalde quere ver ese sistema como vai a ser no futuro. E eu digo que a cidade ten que traballar no sentido de mellorar a reciclaxe. Está ben as campañas estéticas, pero tamén temos que traballar no día a día para que os datos realmente melloren. Moitas gracias. Gracias. No escritos no hablan y ahora será Ruth Reza, del BNG. Cuando quiera, Ruth. Moitas grazas, bo día de novo a todos e a todas. Repito que o sistema de reciclos é un sistema que que se adapta ao sistema integrado e o Bloque Nacionalista Galego non está a favor dese sistema integrado. O Bloque Nacionalista Galego é o que defende un sistema de depósito, devolución e retorno. E é verdade que no Concello de Allariz puxeron unha máquina de reciclos na piscina, pero eles tamén teñen un punto de recollida e recuperación. E ese punto de recollida e recuperación o que fai é darlle unha segunda vida a moitas cousas que tiramos ao lixo. Polo tanto, está dentro do sistema de depósito, de devolución e retorno. E nada máis, era para aclarar eso, e penso que o sistema de xestión de residuos de Allariz, que incluso teñen un sistema de xestión dos bioresiduos, pois está bastante lonxe do sistema que temos en Ourense. Nada máis, moitas grazas. Moi ben. El señor Jorge Pumar, cuando quiera, del Partido Popular. Bueno, pues Ruth, justifíquese como quiera, pero la máquina está instalada. Está instalada e non ten que ver o Bloque Nacionalista Galego que está en contra deste sistema e ten a máquina instalada. Pois entonces hai cousas que non ten nada que ver, pero si está instalada é porque confía nese sistema, non? Ou non? Vale. Bueno, siguiendo el tema de la moción. Como dije antes y como decía Pepe Araujo, en estos 5 últimos años la ciudad de Ourense ha aumentado un 30% en la recogida de envases, un 26% en papel cartón, lo que supone que cada ourensano ya separa 28,7 kilos en su cubo de la basura anualmente, lo que supone 3.000 toneladas de materias primas que los ourensanos recuperamos. Este es el camino que tenemos que seguir como ciudad sostenible, pensando en el futuro y pensando en el reciclaje. Otro tema importante, decía en este caso mi compañero del Partido Socialista, donde decía que también teníamos que llegar a los vecinos. Claro que estamos llegando a los vecinos, claro que estamos llegando. ¿O no veis o no os dais de cuenta todo el trabajo que estamos haciendo con las asociaciones de vecinos, con las campañas de compostaje doméstico? Hemos entregado ya más de 200 composteiros a 200 personas del rural de Ourense. Y eso es un trabajo que estamos haciendo, que vamos haciendo mes a mes, y todo esto va sumándose en las diferentes campañas de sensibilización. Cuando hablamos de la ordenanza de la limpieza, claro que la ordenanza de la limpieza está obsoleta, está muy obsoleta, pero no está dejado de la mano de Dios en la Concejalía de Medio Ambiente, no. Estamos esperando una cosa: no vale de nada empezar a trabajar en una ordenanza, hacer un grupo de trabajo, como tanto le gustan a diferentes grupos políticos de hacer grupos de trabajo, pero estamos esperando a que el Gobierno central desarrolle y apruebe el reglamento de la nueva ley de residuos, que sin duda va a afectar a esta ordenanza. Entonces, eso no está dejado, estamos pensando en modificar la ordenanza de limpieza, pero hasta que el Gobierno central desarrolle esta ley no tiene sentido avanzar en algo que luego a lo mejor tenemos que modificar. Ese es el motivo importante por qué no estamos modificando la ordenanza. En resumidas cuentas, nosotros desde este grupo municipal y desde el Partido Popular y este Gobierno estamos trabajando en campaña de sensibilización, apostamos por el reciclaje, apostamos sobre todo, como dije antes en mi primera intervención, en los colegios, tantos públicos como privados. Estamos hablando de, sobre todo también, que a los niños conozcan lo que es el capital verde y el capital sostenible que tiene esta ciudad. Y esa es la hoja de ruta que tenemos marcada y, gracias a Dios, que los resultados, pues, son positivos y ese es el camino que tenemos que seguir entre todos. Y vamos a votar, nosotros no queremos la votación por puntos y vamos a votar a favor de los tres puntos. Gracias. No, porque si se perdió algo, decía el señor Pumar, estaba echando en cara que el BNG está en contra de este sistema, pero que tiene una máquina de Ecoembes en Allariz. Y decía el señor, apuntaba el señor Seara del BNG: "Es un hecho puntual". O sea, cuando se contradicen, no, es un hecho puntual. Bueno, pues nada más. Vamos ahora con el PSOE. Borja, 4 minutos cuando quieras. Gracias. Bueno, moi breve. Me alegra que parezca que al final lo que era una moción nuestra de 2018 se lleve a cabo. Parece que dice Jorge que está en marcha, é voluntad política, pues. Esperemos que en breves tengamos máquinas para reciclar. Jorge, la ordenanza de limpieza es del año 1995. Es decir, creo que poner de excusa que estamos esperando que salga una ley estatal, si fuera una ordenanza del año 2016 podría entendelo, pero a 2022 e desde 1995 creo que pasaron demasiados anos. Nada máis, nós tamén imos a votar a favor, alegrámonos, non temos nada en contra das campañas de sensibilización que se fan a través das asociacións de veciños, ao revés, pero sí que creemos que se está a traballar ben ou mal, que se poderían reforzar un pouco máis. Nos repetimos, imos votar a favor, nada máis, moitas gracias. Muy bien, entonces no votamos por puntos, ¿no? Por puntos. Vale, entonces votos de primer punto a favor. Votos a favor del primer punto. Unanimidad. No, unanimidad no, el BNG. Votos de abstención. En contra. Dos de votos en contra del BNG. Segundo punto, votos a favor. Unanimidad. Tercer punto, votos a favor. También unanimidad. Vale, pues vamos ya con la siguiente moción, que sería lo que tenía que haber sido la primera moción, que es la 6.1, moción del Grupo Municipal del PSdeG-PSOE a favor de mejorar la accesibilidad en la calle Ribeira de Canedo y el paseo a un lado del Puente Nuevo, adecentando el entorno del Miño en la Ribeira Pontina. Va a defender esta moción, por favor, del PSOE, va a ser Rosa Martínez. Cuando quiera, Rosa, 5 minutos. Un segundo. Ya está. Bos día. Non sei se se me oye. Bueno, bos días. Sí, o problema é que teño un portátil aquí. Esperai que vamos intentar poñer algunha foto. Bueno, si vexo. Bueno, bos días, alcalde, corporación. Presentamos para este pleno, a ver se vai cargando, unha moción a prol de mellorar a accesibilidade entre a rúa Ribeira de Canedo e o paseo a carón da Ponte Nova, adecentando a contorna do río Miño na Ribeira Pontina. Non sei por qué, pero non carga. Bueno, con esta moción facemos eco da... Ah, ahora. Ahora. A ver si... Bueno, temos aquí unha vista xeral da zona. Con esta moción facémonos eco de reivindicacións que durante anos levan facendo os veciños do barrio da Ponte, desta zona norte da cidade de Ourense, que levan máis de 20 anos, en concreto 25, vendo como as ribeiras do río Miño e a zona máis a carón da Ponte Nova leva esmorecendo polo paso do tempo e outras erosións tanto do home como da propia naturaleza, sin que as institucións, en concreto este Concello, leve feito nada. É dicir, que temos que mudar esta situación de abandono e de desidia que está a padecer a emblemática zona da nosa cidade. A ver, yo non sei por que non... No, F5, espera, espera, espera aí. Espera aí que isto é a... Bueno, ahora, menos mal. A día de hoxe, 1 de xullo, atopamos na entrada do barrio da Ponte un espazo que é ao lado, ao carón da Ponte Nova, a rúa de Ribeira de Canedo e o paseo do río Miño, cun estado de abandono considerable, afectando moi negativamente non só a accesibilidade, a salubridade, o paisaxe e, por suposto, a estética e a protección, que non nos olvidamos que estamos ao lado de unha Ponte Nova que está catalogada como ben de interés cultural. Sigo pasando. Esta é a pasarela, pero ahora sigo vos comentando. Este acceso está construído dende dita rúa a rúa Ribeira de Miño. Toda a documentación que o Grupo Municipal Socialista consultou, hai unha pasarela provisional. O certo é que en toda a documentación aparece así do Concello, que é provisional, pero levamos máis de 20 anos, en concreto 24 anos. Isto xa pa nós xa non é provisional, xa é fixo ou permanente. Está, como ben digo, a carón da Ponte Nova, que está catalogada como BIC. Debo de recordar que a Ponte Nova é a segunda ponte que se construiu pois encima do río Miño, atravesando o río Miño, despois da Ponte Romano ou a Ponte Maior, que se construiu a comenzos do século XX, en concreto por o enxeñeiro Martín Díez de la Banda, e inaugurouse no 1918. Como todas as pontes, ten a misión de mellorar a accesibilidade entre as dúas marxes do río Miño. O certo é que vai facer agora un ano, no mes de agosto, que o Pleno do Concello de Ourense decidiu nomear esta ponte como Ponte García Lorca, precisamente para correxir unha eiva que tiñamos co poeta máis universal, que non tiñamos ningún nome na nosa cidade que fixera referencia a el, mais, sin embargo, había escrito seis poemas en galego. Ahora vamos a seguir falando da estrutura destas ramplas que se constituíron, como ben dixen, provisionalmente ao lado ou a carón dun ben de interés cultural como é a Ponte Nova, cunha estrutura con barandas metálicas, a ver se si o podedes ver, ancoradas ao terreno cunhas travesas de madeira que, como podedes apreciar nas fotografías, están bastante deterioradas e remata ao final casi en formigón e logo o sábrego do propio paseo a carón do río Miño. Ao paso do tempo, a corrosión, tamén o home, por suposto, afectaron tanto a seguridade como todo, hai un montón de riscos para as infeccións, incluso a marxen deplorable do aspecto estético que ofrece. O Grupo Municipal Socialista pensa que isto non é o acorde ao entorno no que nos atopamos, como ben digo, un ben de interés cultural como é a Ponte Nova. E intentamos buscar entre todos a solución definitiva que sexa máis acorde ao respeto do enclave central das dúas, porque temos dúas pontes catalogadas, a Ponte Maior ou Ponte Romana e a Ponte Nova. O edificio que está máis a carón da Ponte Nova ten unha prolongación, a ver se volo paso, bueno, estades vendo todo o que é as ribeiras. Vamos a ver. Ah, aí temos. O edificio que temos a carón da Ponte Nova ten unha prolongación de planta baixa dende o rasante do paseo cunhos muros de formigón repletos de pintadas e unha terraza inaccesible, amosando dúas primeiras plantas en estado de abandono total, ao igual que casi todo o contorno fluvial. O respecto, vou seguir pasando, mirai como está todo, o respecto do solar contiguo, está en ruínas en situación indecorosa, perigosa e nociva aos efectos de salubridade. O respecto ao seguinte inmueble temos máis do mesmo, co incluso unha rampa inacabada e inconclusa e incluso os muros de contención pois están as gretas que comprometendo a estabilidade de todo o conxunto, como ben dixen, Gracias. un risco considerable. Na miña segunda intervención direi máis cousas. A continuación, no adscritos, no hablan. BNG, sí, será el señor Luis Seara, por favor, cuando quiera. Moitas grazas, bo día a todas e a todos. Ben, a moción contén na súa exposición de motivos algunhas inexactitudes. Vostede acaba de repetilo fai un pouquiño na súa intervención, non? A exposición de motivos reitera en dúas ocasións que a Ponte Nova é ben de interese cultural e non é certo. A Ponte Nova, da que se celebrou o centenario hai 4 anos, é un elemento patrimonial catalogado que, a pesar de non ter a relevancia dun ben de interese cultural, ten a suficiente significación e valor para ser un ben a protexer, mais non é, insisto, un ben de interese cultural. Falan de que o edificio número 44, sito nas inmediacións da Ponte Nova, edificouse durante a vixencia do Pexón de 2003. Bueno, en realidade, as obras do edificio fixéronse no período que vai de 2002 a 2005 e a licenza foi concedida ao abeiro do Pexou do 86. Si ben é certo que a Xunta de Goberno local, en data 1 de xuño de 2006, aprobou unha serie de modificacións con respecto á licenza concedida. Pero, insisto nesta cuestión, foi concedida ao abeiro do Pexou do ano 86. Efectivamente, o Plan Xeral de Ordenación Urbana do ano 86, hoxe en vigor tras a caída do plan de 2003, prevé a redacción dun plan especial para a concreción da intervención no ámbito referido, pero o convenio de investimento entre o Concello e o Ministerio de Obras Públicas, hoxe Fomento, asinado o 20 de maio do 93 para iniciar as actuacións entre a Ponte Vella e a Ponte Nova, fixeron necesaria a redacción dunha modificación puntual para desglosar este sector do conxunto da extensión delimitada no plan especial e permitir así unha actuación zonal restrinxida ao investimento público localizado unha parte de menor ocupación. Inicialmente, o PXOU determinaba un plan especial entre a zona de Oira inmediata á presa de Velle ata o Tinteiro, pero debido á envergadura da actuación e a que non había diñeiro, optouse por unha actuación moito máis modesta, reducindo a zona de actuación entre as pontes. A superficie que delimitaba a totalidade do plan especial era de 273.000 metros cadrados, E a zona a que se circunscribiu a actuación é de apenas 10.000. No Boletín Oficial da Provincia do 14 de outubro de 1999 publicábase a modificación puntual a que me acabo de referir, cuxo obxecto era desenvolver as directrices do PXOU en relación á marxe dereita do Miño no seu tramo urbán. Esta modificación, por certo, estaba baseada no anteproxecto de ideas redactado por unha empresa catalana. Da descripción que se fai na moción do estado da pasarela, acabamos de ver as imaxes, eu creo que nada que dicir, porque as imaxes falan por sí propias. En relación cos puntos de acordo que se traen a aprobación, hai dous que nos xeran dúbidas. No punto 3 fálase de mellorar a conexión da rúa Ribeira de Canedo coa marxe do Miño, ata aí nada que obxetar, mais plantexa esa posibilidade de infraestructuras de acceso con pendentes máximas entre o 4% e o 6%. Bueno, eu carezo de criterio técnico para valorar esta cuestión e coido que lle competería aos técnicos municipais determinar, en todo caso, cal debería de ser esa pendiente. No punto cuarto pídese que se incoe un expediente de edificación forzosa da edificación derruída e que se inclúa no rexistro de soares do Concello aos efectos da aplicación do artigo 138 da Lei do Solo de Galiza. Isto é importante porque, en función desta cuestión, o Concello tería un prazo dun ano desde a inclusión no rexistro de solares para sacar ese solar a poxa pública, previa valoración do inmoble. Se a poxa fora declarada deserta, o Concello, no prazo de 6 meses, podería adquirir o inmoble ou volver a sacalo a poxa pública cunha rebaixa do prezo tipo nun 25%, e se a segunda poxa tamén quedara deserta, o Concello no prazo de outros 6 meses podería adquirir o inmoble con destino ao patrimonio público. E por que digo isto? Bueno, pois porque calquera que puidera ter interese no solar podería facerse con el, e cecais, o que deberíamos de avaliar como Concello previamente é si nos interesa ou non nos interesa facernos con ese solar mediante un acordo entre partes ou ben a través dun proceso expropiatorio. Non? Si se nos permite a votación por puntos, absterémonos no 2 e no 3 e, en todo caso, de non aceptar, nos imos a votar a favor da moción no seu conxunto. Muchas gracias. A continuación, por favor, Ciudadanos ya se ausentó Pepe Araujo, con lo cual en la segunda intervención quiere hablar el Partido Popular, con lo cual volvemos otra vez a la ronda inicial. Serían ya por espacio de 4 minutos, bajamos la segunda ronda. Y será Rosa Martínez otra vez cuando quieras. Bos días de novo. Xa dar as grazas ao Bloque Nacionalista Galego, que xa nos adiantou que vai a votar a favor. Vamos a votar conxuntamente, non por puntos, vale? Simplemente decir que queremos con esta moción mellorar a accesibilidade entre a Rúa Ribeira de Canedo e os paseos a carón da Ponte Nova, que efectivamente non é un BI, pero está protexido e houbo que pedirlle consentimento a patrimonio para facer esa pasarela provisional que se fixo ali. Este grupo municipal cree que os nosos ríos e os seus paseos, as súas ribeiras, constituyen un gran potencial pa nosa cidade, que non nos debemos de esquecer e que debemos de coidalos, implementalos e melloralos pa benestar de nosos cidadáns e tamén para dos turistas e das persoas que nos visitan. As cidades que miran aos seus ríos son cidades máis vivibles, donde se coida a naturaleza, son cidades saudables. Por todo elo, creo o Grupo Municipal Socialista que debe actuar con maior brevedade posible neste recuncho da nosa cidade, nesta Ribeira Pontina. E traemos efectivamente sete puntos para aprobación, que son acometer o arranxo inmediato das ramplas de acceso provisional existentes ao carón da Ponte Nova, a entrada da Rúa Ribeira de Canedo, que, como ben vistes, que figuraban en toda a documentación como provisional, xa son fixas, están moi deterioradas. As fotografías que antes vos suministramos dan fe do que ali ocurre, e queremos con elo mellorar tanto a limpar a zona como mellorar a accesibilidade, a seguridade, o ornato, etc. etc. O de redactar un plan especial de protección de infraestructuras e reforma interior previo concurso de ideas que non se recalca, efectivamente faise por o Concello, si se fai, e ten a duración moi rápida, como incluso nos estaba dicindo Luis Seara. Que buscamos con isto? Ensalzar, dignificar a carón da Ponte Nova. Cando falamos de mellorar no punto 3 a conexión da Rúa Ribeira de Canedo ao marxen do río Miño, se fose necesario con infraestructuras ou outro tipo que podamos buscar entre todos de acceso, pero que, por suposto, as pendientes sean o máximo un 4 ou un 6%. Pero ahora están de moda os ascensores, as rampas, podes estudiar moitas cousas. Punto 4. Incoar un expediente de edificación forzosa de edificio derruído, precisamente, lóxicamente, procedendo á súa inclusión no rexistro de soares, porque, como ben vistes na fotografía, é un espectáculo lamentable. No punto 5, reformar e arranxar a rampa inconclusa e deteriorada sita ao oeste de toda esta zona, reducindo a súa alta pendente e consolidando os muros de carga da mesma. Estos días que estivemos ali, sobre todo o meu portavoz, Borja e eu, pudemos ver como as gretas nos muros de contención e, ademais, o piso, o firme, estáse completamente, bueno, movendo, non sei o que vai pasar, e incluso faltan barandas, un risco que nadie dos que estamos aquí supoño que queremos. Punto 6. Construir unha pantalla vegetal ou algo semellante que mellore a imaxen do muro posterior do edificio número 44 e 46. Lóxicamente, ben vistes como está, aspecto denigrante pa nosa cidade, pa unha cidade que mira para o río Miño. En definitiva, o punto 7, reurbanizar e axardinar as parcelas incluídas no ámbito do plan especial. Bueno, vou rematar con unha frase que dixo Asciclo Manzano cando fixo a lámina da Ponte Nova, conmemorando efectivamente o seu centenario. E un periódico local lle preguntaba que simbolizou para el ou para a cidade a Ponte Nova. A súa resposta foi: "Eu non teño o recordo da ponte como unha ponte do progreso, senón da ponte na que podías gozar do río porque estaba integrado nel". Oxalá entre todos consigamos a integración e pois, o decoro e a estética máis adecuada para ese río e para esa Ponte Nova. Moitas grazas. Bien, gracias. A continuación, por favor, BNG. No, xa non fala turno. Y Sonia Ogando del PP. Ya rematamos, Sonia Ogando, cuando quieras. Gracias, señor alcalde. Muy buenos días. Oídas las intervenciones de mis compañeros, y aunque esta moción se trata de una infraestructura, como responsable del área de urbanismo tengo que puntualizar algunas de las afirmaciones que se plasman en esta moción que ni son ciertas ni reflejan la realidad. Hay datos urbanísticos erróneos que no puedo dejar pasar y, como mi compañero Luis Seara ya los ha comentado, que hizo los deberes, los analizaré sucintamente. El Partido Socialista nos dice en su moción que pouco antes da ordenación resultante do PXOM do ano 2003 se preveía la restitución deste vieiro. Pouco antes, no. Esto resultado de un estudio de detalle del año 1993 y licencia de obra otorgada en virtud del PXOM de 1986. Doña Rosa, rectificar es de sabios. Se afirma hasta en dos ocasiones que el Puente Nuevo es un BIC, bien de interés cultural. Error. Solo está catalogado y tiene protección integral. Cualquier actuación sobre el puente y su ámbito de protección deben someterse a valoración de la Comisión Técnica de los Bienes Culturales, pero no debe confundirse con un BIC. Nos dicen en la moción que en el año 1999 se aprobó definitivamente un plan especial de protección para la zona comprendida entre los puentes Nuevo y Romano. Otro error. Lo que se aprobó fue una modificación puntual dentro del ámbito del plan especial de las Riberas del Miño que habilitaba la ejecución del paseo entre el puente Romano y el puente Nuevo. Aclarado esto, y en cuanto a las propuestas de acuerdo de esta moción, la segunda y la cuarta afectan directamente a urbanismo. En el punto segundo se insta a redactar un plan especial de protección de infraestructuras de reforma interior que no es necesario. No tiene sentido cambiar el planeamiento para solucionar un problema que actualmente es de urbanización y sobre una estructura que es de carácter provisional y con un PXOM pendiente de aprobación. Se trata de una intervención puntual sobre un espacio que, aunque está ligado a un bien catalogado, no deja de ser residual y no precisa para su desarrollo de un plan especial, y así lo indica su ficha en el catálogo. Sobre el punto cuarto de la moción, no se puede proceder a la incoación de expediente de edificación forzosa y su inscripción en el registro del sistema de solares, porque, no sé si saben ustedes, existe ya en la sección de disciplina urbanística incoado en el año 2021 un expediente de intervención administrativa de edificación y uso en el suelo. La propiedad ya ha presentado un proyecto con las medidas correctoras sobre este solar y está pendiente de su aprobación. Dicho esto, El Partido Popular reitera la solicitud de la votación por votos, o sea, por puntos, perdón, porque el punto segundo, en cuanto a la redacción de un plan especial, no es necesario, y en cuanto al punto 4, su inclusión en el registro de esos solares es inviable. En cuanto a los puntos 3, 5, 6 y 7, el Partido Popular estaría de acuerdo en votar a favor, pero siendo rigurosos y serios. Primero, se tienen que analizar esas medidas por los técnicos de infraestructuras, no acordarlo nosotros en una moción. Una vez estudiada, serán los propios técnicos los que decidirán las mejores soluciones en cuanto a cambios de pendiente o consolidación de muros de carga. El Partido Popular está totalmente de acuerdo y a favor del arreglo de las rampas provisionales, del arreglo de las barandillas, de la limpieza y que se adopten todas las medidas necesarias para que los vecinos puedan acceder con total seguridad y puesta en valor del puente. Por todo ello, reiteramos y recapacite la votación por puntos o el Partido Popular tendrá que abstenerse, porque aun estando totalmente de acuerdo con el arreglo de las rampas provisionales y el arreglo de su entorno, el punto 2 en cuanto al plan especial es innecesario y el punto 4 sobre la inclusión en el registro de los solares es inviable dada la provisionalidad de la infraestructura. Muchas gracias. Muchas gracias. No, no hay alusiones, no puedo hablar. Ah, que aceptan votar por puntos el PSOE. Vale, bueno, pues voy a decir algo al respecto. Número uno, decir que el Partido Socialista gobernó esta ciudad del año 2007 al 2015 y bien pudo haber hecho intervenciones en la zona que ahora reclama hacer intervenciones. Por otro lado, creo que Rosa Martínez, que es quien, bueno, defendía esta moción del PSOE, pues apuntaba a que recomendaba, por favor, silencio, recomendaba un sistema de elevación vertical, es decir, un ascensor, rampas mecánicas, un ascensor, y decir que el Partido Socialista votó en la práctica totalidad de todas las propuestas de ascensores y rampas mecánicas que nosotros llevamos aquí, siempre votó en contra de esas propuestas. Por eso es curioso que ahora presenten esto. Por otro lado, también les pediría que cuando tienen muchos puntos y alguien quiere estar de acuerdo en unas cosas y en otras no, pues que presenten enmiendas y que no sometan esta votación por puntos, porque ya las mociones muchas veces son estériles y además son mociones no vinculantes, el votar por puntos lo hace todavía más surrealista. Entonces yo le pediría en el futuro, si quieren hacer algunas indicaciones sobre esto, en el futuro, no para este pleno, pero en el futuro, que hagan enmiendas en vez de decir vote por puntos porque yo voto aquí que sí, aquí que no. Entonces para eso están las enmiendas. Entonces, como al parecer no, según nos han indicado, es potestad de este alcalde el dirigir los plenos, a partir del próximo sesión plenaria prohibiremos la votación por puntos, con lo cual se van a votar las mociones sí o no, y si alguien quiere hacer, pues que hagan enmiendas, pero no vamos a entrar en este rollo de surrealista de coger una moción como ahora de 7 puntos y tener que votar punto a punto. Bueno, si ya las mociones no se llevan a cabo, la mayoría de ellas, porque son mociones vinculantes, imagínense los puntos. En este caso, esta moción tiene 7 puntos. Imagínense 7 puntos, por 7 mociones son 49 puntos que habría que votar. Cachondeo. Bueno, ahora, se chega a ter 70, non che quero decir. Bueno, vamos entonces a votar por puntos esta moción. Punto número 1, votos a favor. Nosotros que votamos. Nosotros ya non sabemos que vamos a votar, nos abstenemos en todos y ya está. Esto é un rollo, andar mirando punto por punto. Isto é un rollo. Bueno, votos a abstención, 4. Y en contra, ninguno. Punto número 2, votos a favor. Puntos en contra. PP. Y abstención, Democracia Ourensana. Democracia Ourensana. Punto número 3, votos a favor. Votos en contra. Perdón, votos a favor, otra vez. Es PP y PSOE. ¿Eh? Sí, PP y PSOE. Y 3 no adscritos. Votos en contra ninguno y abstención BNG y Democracia Ourensana. Punto número 4. Votos a favor. No, PSOE y en 2 no adscritos. Votos en contra, el Partido Popular. Y abstención BNG y Democracia Ourensana. Y Laureano Bermejo, ¿no? Vale, Laureano votó en contra igual que el PP. Laureano votó en contra igual que el PP. Por el punto 4, ¿no? Más despacio, venga, más despacio. De encima más despacio. 7 puntos e máis despacio. Veña, punto número 4. Votos a favor? Ah, punto número 5. 5, 5. El 5. El 5, ¿no? Venga, punto número 5. ¿Votos a favor? Todos, todos menos Democracia Orensana. Abstención 4 de Democracia Orensana. Punto número 6. Punto número 6. ¿Votos a favor? Todos menos Democracia Orensana y abstención de Democracia Orensana. Y punto número 7. Número 7. Ya no se sabe. ¿Qué más da? Punto número 7. Votos a favor. Votos en contra de ninguno y abstención 4. Dice Ana Morales, ¿este de qué punto que hay? Y yo le dije, ¿qué más da? Esto me recuerda a la película esta de Desmada la Americana, que decían, tío, este caso lo defiendo yo, que estudio premedicina, pero tú no estudiabas pre-derecho, ¿qué más da? Va a hablar el señor secretario, por favor, un segundo. Miren, a mí no me hace ninguna gracia que las votaciones de las que yo tengo que dar fe no sirven para nada, uno vota de una manera, otro vota de otra manera. Por eso sí que defiendo totalmente que se haga uso de las enmiendas. Las enmiendas están precisamente para que si ustedes no están de acuerdo con un punto, pues trabajen, lo hagan en el plazo que tienen y las presenten. Entonces, a partir del próximo pleno, hagan enmiendas porque no se va a permitir la votación por puntos. Bueno, pues vamos a la siguiente moción, que es una moción del Partido Socialista en la que pide la creación de una segunda facultad de Medicina en Galicia y que se cree, entendemos, en Orense, ¿no? ¿No? Y que entendemos que se cree en Orense y que, por supuesto, estamos totalmente de acuerdo y ojalá se hiciera, se abriera esa nueva facultad aquí y otras muchas. Entonces, esta moción la va a defender el señor Rodríguez Villarino del Partido Socialista y va a presidir el pleno a continuación el señor Armando Gea. Señor Villarino, 5 minutos cuando quiera. Sí, bo día. Traemos a aprobación unha moción que xa levamos previamente á Deputación de Ourense, donde foi aprobada por case todos os grupos. E a verdade é que está plenamente xustificada por un motivo, que o motivo é o déficit de persoal sanitario, nomeadamente de médicos, que existe en Galicia, pero fundamentalmente que existe en Ourense. Hai queixas que todo o mundo podemos ver recollidas nos medios de comunicación a cotío sobre problemas con persoal médico. Onte mesmo houbo unha concentración no barco de Valdeorras na que estiven presente, un centro sanitario ao que lle faltan 20 médicos. 20 médicos. E que ten concentracións todos os xoves, que rematou coa última concentración onte ás 8:30 e que continuará seguramente porque non se vai arranxar, con concentracións a partir do mes de setembro. Bueno, este é un problema coñecido. De feito, a propia Xunta de Galicia acaba de ofertar ahora en maio 21 prazas en Ourense de 106 que de toda Galicia para intentar cubrir en atención primaria un déficit de médicos que temos e que se agravou claramente a partir da pandemia, agravouse tamén despois por o despoboamento que todos temos e porque, en definitiva, as condicións económicas de moitos médicos tamén levan a que acaben marchando ou ben á asistencia privada ou ben a outros lugares, incluso mesmo fora de España. A consecuencia de todo isto, tamén recoñecida por a Xunta de Galicia, foi a modificación da Lei Galega de Saúde que permite, un caso claro de excepción, que se poda contratar a médicos que non son da Unión Europea, ou que poden despois formar parte como persoal estatutario do Sergas. A realidade, ahora mesmo temos a terceira peor comunidade de España en canto a médicos por cada 100.000 habitantes. A media está en 480, nós estamos 30 puntos por baixo. 450 en Galicia, datos do Colexio Oficial de Médicos de España. E, ademais, temos un déficit formativo tremendo, porque temos unha taxa de ocupación das poucas que hai en España, co 100% de ocupación no ámbito da Facultade de Medicina, e despois temos, ademais, 150 médicos en formar a nivel de médico de familia, comunitaria, de pediatría nas últimas décadas. Claro, que hai que facer ante isto? Pois, bueno, nos creemos que o que hai que facer é intentar mellorar, de alguna maneira, o ratio que temos de médicos por habitante, sin dúbida ningunha, e ademais facelo cunha facultade na que estamos ahora mesmo necesitados de fai moitísimo tempo. Temos o peor ratio de toda España de médicos formados. por cada millón de habitantes. Vou poñer un exemplo. Temos 46 facultades de medicina en España. 34 delas son públicas, 12 son privadas. O ratio máis baixo, o que está en segundo lugar despois de nós, é o de Andalucía, que ten, pois, unha facultade por cada 1,7 millóns de habitantes, ten cinco facultades para 8 millóns e medio de poboación que ten, e a que ten o mellor ratio é Navarra, que ten unha facultade por cada 200.000 habitantes, porque un lugar tan pequeno ten, con 600.000 habitantes, ten tres facultades de medicina. Si se implantara esta segunda facultade, o que conseguiríamos é que Galicia, a lo menos, estuvera en torno á media. Non chegaría, pero casi estaría a media, de que sería de 1,35 millóns de habitantes para cada facultade de medicina. Que perspectivas de futuro temos ahora mesmo de non tomar ningunha medida? Bueno, pois, vistas os problemas que tuvemos xa nesta provincia, non falta lembrar nada para ter todos en mente o que pasou en Verín, o que está pasando ahora en Valdeorras, os 21 lugares de déficit e difícil cobertura que temos en toda a provincia, e a xubilación do 20% dos médicos de ambulatorios neste ano. O 20% van a entrar no ámbito da xubilación, 433 de 2.187. Con todo isto, que se nos ven en riba un panorama difícil. E ese panorama difícil, pois temos que solucionalo. A propia Ana Comesaña, estamos falando da directora xeral de Recursos Humanos da Xunta de Galicia, dice literalmente nunha entrevista que saliu ahora en maio, literalmente: "Faltan médicos". Digo así, literalmente. Ademais, dice que necesita formarse máis médicos, e máis médicos no ámbito da Facultade de Medicina, e dio de modo explícito. Cando di de modo explícito unha persoa que forma parte de Recursos Humanos do Sergas, eu entendo que é un asunto que ten, ademais, todo o recoñecemento por parte da Administración Pública. Por favor, mantengan la compostura por allá atrás. Vou a acabar neste punto, continuo despois, que foi que hai unha liorta desde fai bastantes anos entre as universidades de Coruña e de Vigo por albergar esa segunda facultade de Medicina. A machada de guerra, digamos que se detivo no ano 2015, intentaron de alguma maneira chegar a un acordo. Ese acordo, por exemplo, deu lugar a que se implantase ao longo de todos os hospitales o sexto curso, que é de práctica, basicamente nos complexos hospitalarios, por exemplo, aquí no Chúo, e algunhas materias tamén de cuarto e de quinto do ámbito práctico, pero todos sabemos a día de hoxe que esta solución non funcionou e temos que tomar outra solución. E esa solución é esa segunda facultade que nos formulamos e que esperamos que teña o respaldo dos grupos hoxe. Gracias, señor Villarino. Para non adscritos, non intervén ningún deles. Gracias. BNG, Luis Seara, 5 minutos. Bo día de novo. Cando temos que falar ou facer propostas que teñen a ver con sectores que consideramos estratégicos, non só temos que valorar o aspecto local, senón tamén non perder de vista unha visión de conxunto, unha visión de país, porque se observamos a realidade cunhas gafas de curto alcance, seguramente o máximo que poderemos chegar a ver é a punta dos nosos zapatos. Nesta moción incardínanse tres elementos: a cuestión local, que teríamos que marcala en todo aquelo referido ao noso campus; un segundo elemento non menor, cal é a situación nos aspectos docentes e capacidade formativa que ten a nosa estrutura sanitaria, tanto provincial como local; e o terceiro elemento, e para nós moi senlleiro, que é o que ten a ver co modelo sanitario que queremos para Galiza, coas necesidades de profesionais, non só de médicos, en cada un dos seus estamentos, nun modelo apegado ás necesidades e realidades tanto demográficas como de problemas de saúde que son prevalentes. A moción xira en torno á necesidade dunha segunda facultade de Medicina en Ourense, e nos pensamos que ese non é o debate. Bueno, pensámolo nós, os equipos reitores das tres universidades galegas, a comunidade universitaria de Ourense e a propia sociedade de Ourense. Se falamos do nivel local, o certo é que Ourense ten sido unha das provincias na que o deseño e reparto de titulacións no mapa galego ten saído peor parada. Non é este o momento de sinalar aos responsables, pero habelos hailos. Nos pensamos que a creación dunha segunda facultade de Medicina arranxe moitas desas inxustizas cometidas, onde pesaron máis os intereses localistas e a escasa capacidade xestora dos nosos responsables políticos. O debate importante para nós sería abrir negociacións, discusións e aportacións entre os sectores implicados para dotar e vertebrar este campus en función das potencialidades locais e das necesidades de profesionais para o país. Un campus universitario non é só un lugar onde se van salpicando facultades ou escolas universitarias que outros non queren, ou onde se duplican ou triplican titulacións que despois acaban devaluándose e, por tanto, perdendo atractivo. O noso campus acontece algo semellante ao que lle aconteceu ao Parque Tecnolóxico de Galiza, creado para recompensar a discriminación positiva que precisa esta provincia, chamado a ser un referente na tecnoloxía e na innovación, pero que acabou tendo competidores que acabaron desvirtuando o proxecto originario. Tanto en Galiza como no resto do Estado, a día de hoxe, o debate céntrase na falla de médicos, pero sabemos que iso non responde á realidade, pois temos unha das ratios de médicas por persoa máis altas de Europa. Do que apenas se fala e do que deberíamos falar é de que modelo sanitario queremos. As persoas que defendemos unha sanidade pública, universal e gratuita para a poboación, tamén sabemos que temos unha das poboacións máis envellecidas do Estado e incluso do mundo, que temos persoas con pluripatoloxías e moi polimedicados, que temos unha rede sociosanitaria, como se evidenciou durante a pandemia, que precisa dunha importante reforma. Que as nosas causas de enfermar e de morrer teñen que ver moito cos estilos de vida pouco saudables, saúde mental, gran consumo de fármacos, etc. Polo tanto, como país, deberíamos orientar o noso sistema público cara a amortecer estes problemas, e iso tamén ten a ver co tipo de profesionais que son máis necesarios para o abordaxe dos mesmos. Número de médicos, de que especialidades, número de enfermeiras e enfermeiros, de psicólogas e psicólogos, de terapeutas ocupacionais, de psiquiatras, de traballadores sociais, etc. Sería, por tanto, a partir dese deseño, despois deste debate, onde haberá que mirar onde hai que reforzar escolas e facultades. Por tanto, non poñamos o carro diante dos bois. Outra cuestión é que no terreo sanitario, as especialistas que se formen en calquera das especialidades das ciencias da saúde, perdón, disculpa, das ciencias da saúde, precisan de unidades docentes con titores acreditados, e iso ten sido o grande éxito e o grande mérito da formación no Estado español, e que outros lugares admiran e ven como exemplo a seguir polos bons resultados e competencias acadadas polos nosos profesionais sanitarios. As unidades docentes non se improvisan, non se forman e acreditan docentes da noite para a mañá, e calquera escola ou facultade que se faga ten que vincularse á existencia deses dispositivos, pois de non ser así, vaise devaluar a formación e as nosas xentes serán atendidas por profesionais de menor calidade e competencias adquiridas. Continuarei na miña segunda quenda. Gracias, Luis. Concedemos o turno ao Partido Popular. Quen intervén? La segunda intervención. Vale, pois entonces iniciamos unha segunda rolda e damos a voz ao portavoz do Partido Socialista, Rafael Villarino. 4 minutos. Bueno, continuamos. Cando houbo esa puxa entre Coruña e Vigo por albergar esa segunda facultade, que se desistiu nun momento determinado, e que é certo que nese caso os tres reitores decidiron das tres universidades galegas, non? Vamos a deter este proceso, non vamos a pelexarnos uns con outros. Nese momento, pois, veu Enxeñaría Biomédica para compensar un pouco na Universidade de Vigo, e aí, sobre a base da Escola de Enxeñería Industrial, pois foi onde se decidiu aportar unha titulación que podería valer, entre outras cousas, así o dice literalmente, para facer deseños de cadeira de rodas, de prótesis, para facer instrumental tamén para o ámbito cirúrxico. E, bueno, tamén dicimos nós que tamén a facultade, bueno, a mellor a Escola Superior que temos de Informática tamén podría dicir algo ao respecto, non? Porque agora que temos ademais a inteligencia artificial como grao, tamén podería haber aportado algo. Pero o certo é que o campus de Ourense ofrece varias vantaxes. Unha, que sería, de alguma maneira, compensar esa descentralización necesaria que esta provincia tanto precisa. Por outra parte, sería tamén fuxir da liorta Coruña e Vigo, porque van ter que ser sempre as localidades do litoral as máis beneficiadas sempre, mentres que no interior precisamente non teñamos dereito a nada. E ademais o que é importante é que esa necesidade, que a mí me sorprende un pouco que dice aquí o BNG que non faltan médicos, bueno, é unha percepción absolutamente propia do BNG, porque cando digo que a máxima responsable de recursos humanos da propia Xunta de Galicia recoñece que faltan médicos, cando se modifica a Lei Galega de Saúde para admitir que médicos da Unión fora da Unión Europea podan ser persoal estatutario porque non hai médicos, cando se acaban de licitar agora prazas para 21 localidades, perdón, 21 prazas, non 21 localidades, para Ourense de 106, porque non hai médicos, cando hai un déficit de cobertura de atención primaria tremendo, cando onte mesmo faltaban 20 médicos no hospital de Valdeorras, decir que non temos déficit de médicos é un pouco sorprendente. Vou falar ademais dos ratios. Os ratios, por exemplo, en Andalucía teñen 5 facultades para 8,5 millóns, 1,7 unha facultade por cada 1,7 millóns de habitantes. En Cataluña, 9 facultades de medicina para 7,6 millóns, unha facultade para 0,8 millóns, para cada 0,8 millóns. En Madrid, para 6,7 millóns, 8 facultades. Na Comunidade Valenciana, para 5 millóns, 4 facultades. En Castilla e León, para 2,3 millóns, 2 facultades. En Canarias, para 2,2 millóns, 2 facultades. No País Vasco, para 2,1 millóns, 2 facultades. En Castilla-La Mancha, para 2 millóns, 2 facultades. Na región de Murcia, para 1,5 millóns, 2 facultades. En Aragón, para 1,3 millóns, 2 facultades. E así sucesivamente. Somos a comunidade peor dotada para a formación de médicos. É que non hai moito que discutir. A mí o que me sorprende tamén neste alegato que fai o BNG, que seguro que fará na segunda quenda, cando presenta unha emenda de sustitución. Algo que realmente non compartimos, porque de feito o que formula, os seus puntos, nos aceptaríamos se foran como emenda de adición. Ou que presenten unha moción donde queiran incluir todos os déficits que podan encontrar a todos os niveis no ámbito sanitario. E, por suposto, no ámbito da psicología, que é un asunto que me toca de perto, ou noutros máis. Por que non? Que presenten a súa propia moción e nos decidiremos o noso sentido de voto. Pero que tumben a proposta dunha moción cunha emenda de sustitución cun os puntos que en nada contradicen, para nada, o que se presenta aquí, pois a verdade é difícil de entender. Nos pediríamos que reflexionaran, que se queren absterse se absteñan, ou que voten en contra. Rematando, por favor. Sí, pero plantear unha emenda de sustitución paréceme difícil de xustificar. E en canto á argumentación, pois bueno, nós o que presentamos a fin de contas é unha proposta para ter máis médicos, de acordo co que necesita a sanidade galega. Rematando, por favor. Sí, remato ahora mismo. En Ourense, porque é o lugar que, de verdade, por compensación, por descentralización é o que corresponde, é algo que redundará na mellora da calidade da formación e da posibilidade de ter os médicos que necesita Galicia e Ourense. Grazas. Continuamos co segundo turno. Algún non adscrito que queira intervir, non? Turno pro BNG, Luis Seara. 4 minutos. Bueno, pois, eu non vou entrar en polémicas de por que presentamos ou non presentamos emendas, porque, en todo caso, non somos unha organización autónoma, soberana, para tomar as súas propias decisións, non? Vostedes poñen o foco na falla de licenciados e licenciadas e ese non é o problema. Mire, e vamos aos datos, entón. Cada ano saen en torno a 8.000 prazas MIR no Estado español, sendo 12.000 os candidatos e candidatas. Eu non son de matemáticas, pero eu creo que é bastante doado facer unha resta, non? O problema non é, pois, a falla de persoas tituladas, sino a falla de formación para médicos e médicas residentes, cuestión que se está a ver agravada porque non hai persoal para tutelar esa formación, e isto sí que é un grave problema. En Galiza tivemos prazas MIR de atención primaria que ninguén colleu porque non lles interesa ao non resultaren atractivas. Esa é outra parte do problema. Mire, dos 11 MIR que remataron en Compostela, só 2 optaron a quedar en atención primaria. Dos 23 de Vigo, 10. Dos 18 da Coruña, 7. Dos 11 de Ourense, 2. Dos 10 de Lugo, 5. E dos 5 de Ferrol, 3. Temos unha situación crítica na sanidade galega con listas de espera de semanas para unha simple atención telefónica para petición de receitas. Xa non lles digo nada para atención presencial. o que está a provocar a saturación das urxencias. E é certo que esta situación aínda se vai ver agravada polos centos de pediatras, médicos e profesionais de enfermería que se van xubilar en poucos anos e que non teñen sustitución, porque moitos dos que saen agora e terían a posibilidade de optar a esas plazas marchan a outro país porque lle ofrecen unhas mellores condicións laborais. Esta é a nai do año. A solución, por tanto, non semella ser unha nova facultade de medicina en Ourense. En vez de dar paus de cego, deberíamos centrar os esforzos naquilo que sí que é unha demanda social clamorosa, como, por exemplo, o máster de aeronáutica. Primeiro pedimos que fora exclusivo, posteriormente aceitábamos que fora compartido coa Coruña, para ao remate nada de nada. Fai pouco desde a universidade trasladaban o máximo interese en desenvolver másteres tecnolóxicos que sí que nos poden posicionar cara ao futuro e facer un campus atractivo, competitivo e exclusivo. En iso é o que nos deberíamos estar traballando. E insisto, o problema non é unha nova facultade. Isto resólvese sacando máis prazas MIR e mellorando as condicións laborais das e dos profesionais. Iso sí, sen atallos. A petición dun MIR extraordinario á especialidade de Medicina de Familia e Comunitaria que solicita o PP e que reclama como bálsamo que pode curar os males da atención primaria non deixa de ser unha manobra de distracción para non ir á raíz do problema. O Goberno español ten responsabilidade por non ter eliminado a taxa de reposición, mais as competencias que ten a Xunta permítenlle levar a cabo actuacións que mellorarían e moito a situación da sanidade. E por eso nos presentamos unha emenda de sustitución que di: en primeiro lugar, garantir a capacidade e calidade docente para atender a formación das e dos profesionais MIR, elaborar con urxencia o plano de ordenación de recursos humanos para identificar as necesidades de persoal de cada colectivo e proceder á súa cobertura en todas as categorías. O terceiro, rematar coa política de precariedade e explotación na contratación, ofertando contratos dignos para evitar que sigan marchando profesionais ben cara á sanidade privada, ben cara ao estranxeiro. O cuarto, a posta en marcha dun plan de retorno e captación das e dos profesionais que emigraron ou optaron pola sanidade privada. O cinco, incorporar a carteira de servizos de atención primaria de categorías imprescindibles para prestar unha atención integral e descolapsar as listas de espera. E o sexto, pór en marcha a carteira de servizos e recoñecer o mapa de competencias de cada categoría profesional. Consideramos que para apoiar esta proposta tería que estar situada no contexto que antes describín, Rematando. sustentada nas argumentacións que acabo de dar e cun planeamento axeitado. Seguro que vostedes coinciden connosco neste plantexamento e, polo tanto, convidámolos a traballar nese camiño e será aí Rematando, onde Luis. nos podamos atopar e onde a sociedade ourensá agradecerá os nosos esforzos e propostas. Bueno, interveño uns momentos ao respecto desta moción. Esta moción xa foi debatida na Diputación a semana pasada, como moi ben recordou o señor Villarino, inda que ali non a defendeu el, creo recordar que a defendeu unha compañeira, Elvira Lama. Estou seguro de que tamén, pois, todos vostedes coñecen como se desenrolou o tratamento desta cuestión polos medios de comunicación que abordaron estes días. Parece ser que, de alguna maneira, todos entendemos que aquí hai dúas cuestións diferentes. Por un lado, a necesidade, pois, do máximo de titulacións na nosa cidade universitarias, entre elas podría ser esta Facultade de Medicina. Ali argumentamos, pois, o noso discurso, o discurso de Democracia Ourensana de sempre, de que esta provincia, pois, se atopa discriminada. Aquí se deron datos en relación ao número de facultades que existen noutras provincias, noutras comunidades autónomas, e nese sentido, pois efectivamente benvida sexa unha nova facultade de Medicina ou unha nova facultade de calquera outra cousa ou calquera outra infraestructura que podamos reclamar ou conseguir para esta cidade, para esta provincia, en aras do seu desenrolo. E por outra banda está si realmente o traer unha facultade de Medicina é a solución ao problema sanitario. Aí parece ser que tamén máis ou menos tomamos conciencia de que o problema está, digamos, polo menos de xeito inmediato, no MIR, non? Na necesidade. de que se poidan incorporar ao sistema público de saúde os médicos que salen das facultades, pois aprobando o MIR, e para iso ten que haber plazas de MIR, ten que haber boa formación no MIR, e ten que haber unhas instalacións e uns servicios sanitarios que fagan atractivos eses postos pros médicos que ganan o MIR e que non se vayan, pois, para outro sitio. Eu que sei, cousas como o robot Da Vinci, ese que está operando, etcétera, etcétera, pois que os teñamos no noso sistema sanitario e que os médicos poden exercer, pois, nesta provincia, non? Entón, temos esas dúas cuestións. O Bloque, tanto na Diputación como agora, incidiu na falta de relación directa entre o problema que se plantexa e a solución que se plantexa. O problema sanitario, por un lado, e a solución que se plantexa na moción, que é a creación dunha facultade de medicina, que parece ser, pois, polo visto, que non é a solución inmediata. Nós votaremos a favor, como xa fixemos na Diputación, sobre todo, pois, incidindo no que é o cabalo de batalla principal do noso partido, que é a reclamación de todo o que se pode para Ourense, Facultade de Medicina ou o que sexa. Pero tamén somos conscientes da coherencia e do bo sentido do que plantexou o Bloque xa na Diputación e está plantexando tamén aquí. O sea, o problema está no MIR. Nós votaríamos a favor tanto da moción en sí mesma como da enmenda do BNG, porque xa digo que nos parece acaída. En todo caso, non sei se se aceptou a emenda por parte do. É de sustitución, claro. Se é de sustitución, ou é unha ou é outra. Entonces entendo que non se acepta, claro. Non sei, porque implicaría a retirada da súa de alguna maneira. Vale. Témola que votar entonces igual, a emenda. E nada máis, decir que votaremos a favor, pero que efectivamente debemos darlle un tirón de orellas, pois, tanto aos gobernos do Estado como aos gobernos autonómicos para que para a nosa cidade, pois, veñan o máximo de titulacións. Esperemos que, tal e como se poñen as cousas, ese grado de, o sea, ese máster en exclusiva de aeronáutica, parece ser que ainda non pode ser de xeito inmediato, pero que parece ser, polo que se nos comunica, eu que asisto ás reunións do Consello Social da Universidade, nun tempo xa, posiblemente no próximo ano xa o teñamos, a ver se é verdad, eso parece ser que se está. Bueno, estas novas titulacións tamén benvidas sexas. E nada máis. Vamos a dar o turno ao Partido Popular, intervén Flora. Bueno, buenos días a todos. Como ya se ha dicho aquí, este mismo debate ya se realizó la semana pasada en la Diputación y allí mismo por nuestro compañero Rosendo se explicaba que entendían que este era una solución, un diagnóstico erróneo, ¿no? Yo no me atrevería tanto a decir erróneo como que es incompleto. Como también ya se ha dicho aquí, entre ser titulado en medicina y poder ejercer en la sanidad pública hay un abismo y una serie de requisitos que en todo caso hay que cumplir y que es donde posiblemente esté la problemática más importante, que a lo mejor no la única, pero sí la más importante. Como ya también se ha apuntado aquí, en el año 2015 todas las universidades gallegas, junto con las consellerías de Sanidad y Educación, coincidieron en que era adecuado que existiera una sola universidad pública de medicina y lo que se hace es un acuerdo de colaboración para la parte formativa, que, como bien ha dicho el señor Villarino, tanto en quinto y en sexto de carrera se ejerce en los centros de salud de toda la comunidad y en los hospitales de toda la comunidad. Eso ha sido un acto de generosidad por parte de todos los rectores de la universidad y han puesto por encima de los intereses locales los intereses generales, sin lugar a dudas. Nosotros no estamos de acuerdo en que ese tema, ese acuerdo no haya sido acertado. Y, de hecho, lo curioso es que ninguna de las universidades gallegas habla de la implantación o la necesidad de otra facultad de medicina. Nosotros no lo hemos escuchado. Yo no tengo noticia de que ninguna universidad de las gallegas pida una segunda, en este caso sería una tercera facultad, porque les recuerdo a ustedes que en el mes de abril Abel Caballero pide también una facultad para Vigo, sería esa la segunda y la de ustedes la tercera, entonces en este caso. Bueno, lo curioso del tema, insisto, es que las autoridades universitarias con autonomía, que en el año 2015 acuerdan que haya una única facultad, que es lo adecuado, no nos consta que se hayan manifestado de la necesidad de que haya una otra facultad de medicina. Por lo tanto, esto es una simple disputa política que ha reabierto, una disputa política que ha reabierto el señor Abel Caballero y no nos consta que esa sea la solución. Ahora bien, en el Partido Popular, en el Grupo Municipal del Partido Popular de Ourense, decimos que si efectivamente esa es una solución y las autoridades universitarias competentes lo estiman necesario, a nosotros nos parecería fenomenal si esa pudiera ser una solución al problema sanitario que puede tener no solo Galicia, sino también, como hemos dicho, otras partes del territorio nacional. Lo que sí tenemos clarísimo es que esa no es la única solución al problema. Y lo curioso, y aquí también coincidimos con el Bloque Nacionalista, es que el Partido Socialista no haga una mínima autocrítica de la problemática que se arrastra desde el Gobierno central y de las peticiones que no se tienen en cuenta. Mire, se han pedido desde hace muchísimo tiempo desde la Xunta de Galicia nuevas plazas de MIR, una convocatoria extraordinaria, nuevas plazas de medicina de familia. Se ha pedido que se cambie el sistema de selección, que ya se advirtió en el año 2021 que iba a dejar plazas desiertas. 200 plazas desiertas con ese sistema de elección de MIR han quedado este año. No se ha hecho ese registro de especialistas sanitarios que se ha pedido desde el año 2018. Es decir, tienen ustedes muchísimos deberes pendientes desde el Gobierno central y yo creo que, sin lugar a dudas, y si esto es bueno, por supuesto, nosotros vamos a apoyar esta moción, pero tienen que ser ustedes conscientes desde el Partido Socialista que esta puede ser una única medida que puede encaminar una solución, pero tienen ustedes que hacer los deberes que tienen ustedes pendientes y que desde hace muchos años se le está demandando desde Galicia y nos consta que desde todo el territorio nacional para resolver la problemática sanitaria que existe. Creemos que la enmienda del Bloque Nacionalista debería ser en todo caso objeto de otro debate y no del que estamos teniendo aquí. Apoyaremos la moción. Muchas gracias. Gracias, Flora. Procedemos entonces primeiro á votación da emenda do BNG. Nós votaremos a favor, como xa avisei. Votos a favor da emenda do BNG? Temos dous do BNG, tres de Democracia Ourensana e un voto do Laureano. Votos en contra? O resto. PSOE, Bloque, perdón, PSOE, PP, dous non adscritos. Co cual, queda rexeitada a emenda e agora procedemos a votar a moción tal como foi plantexada polo Partido Socialista. Votos a favor? Todos menos o BNG. Votos en contra? Abstencións? Abstención do BNG, como tamén xa fixo na Diputación. Gracias. Pasamos entón ao seguinte punto: moción do Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE para instar ao Goberno Municipal a recuperación do programa de mobilidade urbana Camiño Escolar no próximo curso 2022-2023, formalizar a adhesión do Concello de Ourense á red de cidades que camiñan e deseñar e poñer en marcha o Metrominuto Ourense. Portavoz do Partido Socialista que vai intervir, Natalia. Vamos a poñer aquí 4 más 1, 4 más 1. Ten a palabra. Moi bons días a todos. O que ven a presentar hoxe aquí o Partido Socialista é unha nova iniciativa a prol da mobilidade na nosa cidade, que creemos que, máis que unha asignatura pendente, é un tema, sobre todo, esquecido nos últimos 3 anos de goberno intermitente entre o Partido Popular e Gonzalo Jácome. Fai 13 anos. O Partido Socialista e o BNG, o anterior goberno que tivo este Concello de Ourense, presentaban e poñían en marcha un proxecto pioneiro daquelas, e se miramos atrás, agora máis que nunca, como era o Camiño Escolar. Un proxecto ambicioso que apostaba por a mobilidade, pola accesibilidade e pola mellora da seguridade no entorno dos centros educativos. E como? Pois favorecendo traxectos de ida e volta seguros aos alumnos e alumnas, favorecendo a independencia dos seus proxenitores e tamén favorecendo que coñeceran mellor a súa cidade. Ben, dentro das limitadas competencias que tiña e que ten a Concellería de Educación deste Concello durante as últimas décadas, eu creo que houbo unha implicación magnífica con este, con outros programas, e que gobernara quen gobernara, se fixeron, desde logo, moitos proxectos pioneiros deste Concello, desta cidade, grazas a todos eles. Ben, durante os 6 anos que durou o Camiño Escolar, de 2009 a 2015, foron seis os colexios que participaron neste programa e nesta iniciativa. Cinco colexios da capital, que foron o Mestre Vide, o Irmáns Villar, Concepción Arenal, o Santo Ángel e tamén o CEIP do Couto, CEIPs e CPRs, ata o ano 2015, cando o PP, que daquelas entrou a gobernar en minoría este Concello, decidiu cortar polo sano e deixar de leválo adiante. Foron moitas as preguntas que dende o Grupo Municipal Socialista durante aquel mandato fixemos a daquelas concelleira de Educación, Belén Iglesias, e tamén ao alcalde de Ourense, a outros compañeiros de corporación. E o que se nos trasladaba daquelas é que o proxecto Camiño Escolar non tiña interese por parte dos centros educativos e, polo tanto, que o Concello de Ourense non podía seguir a mantelo, cando o que sabíamos é que era totalmente o contrario. Había moitos máis que aqueles cinco colexios os que desexaban adherirse á iniciativa e estaban dispostos a implantar proxectos educativos piloto nos seus centros complexos educativos. Ben, como dicía antes, o Grupo Municipal Socialista no 2016 e no 2018 levou a este pleno da corporación e se aprobaron iniciativas que levaban consigo tamén retomar o proxecto Camiño Escolar e tamén outros proxectos que coñecerán que siguen paralizados, como o Parque Infantil de Tráfico, que aínda está por desenvolver, aínda que se fan colaboracións ca DST. Ben, a finais do 2019, todos recordarán que o alcalde de Ourense, na Sala Valente, presentaba o Plan de Mobilidade Urbana Sostible do Concello de Ourense. Fai 3 anos, a finais deste 2022. Ben, ese plan de mobilidade, esa folla de ruta para a mobilidade de Ourense, segue a estar guardada nun caixón. O único plan que ten este alcalde, polo tanto, o seu goberno, de mobilidade para esta cidade foi encher Ourense de escaleiras mecánicas, converter o casco histórico de Ourense nun circuito de automobilismo e logo xogar a soterramentos imposibles e outras ocorrencias que todos coñecemos. Ben, o Plan de Mobilidade Urbana Sostible contempla precisamente que o Camiño Escolar é un dos seus proxectos estrela. Por qué? Porque afecta os centros educativos, afecta a nosa mocidade e afecta o ámbito educacional, que é no que hai que incidir non só dende idades temperás, senón tamén nos maiores. Ese proxecto Camiño Escolar dentro do PEMUS ven, ademais, complementado ca adhesión deste Concello á Rede de Cidades que Camiñan, unha ampla rede de cidades na que están as máis ambiciosas de España en materia de mobilidade e que axuda a compartir experiencias e a mellorar a mobilidade nas urbes, favorecendo que os peóns sexan os protagonistas. E na segunda quenda continuarei detallando o que se leva feito e o que queremos reivindicar hoxe. Gracias, Natalia. Turno, algún non adscrito? Non. Entonces, BNG. Ruth. Bo día a todos e a todas de novo. O Partido Socialista propón a recuperación do camiño escolar para o próximo curso 2022-2023 e tamén a adhesión á rede de cidades que camiñan e a implantación do metro minuto e en Ourense. Xa lle dicimos que dende o BNG imos a votar a favor da moción, estamos totalmente de acordo. En Ourense xa tivemos o Camiño Escolar, un programa que foi obra conxunta das Consellerías de Educación, que era do PSOE, e da de Tráfico, que era do BNG, e que se esfumou. Esfumouse desde que o Partido Popular, no ano 2015, entra a gobernar esta cidade. Curioso que un programa que funcionaba, pois da noite para mañá o programa deixe de funcionar. De repente, pois desplómase e esfúmase no ano 2005. E a día de hoxe, pois tamén co bipartito que temos de Partido Popular Democracia Ourensana, onde tamén existe deixadez e non hai ningunha transversalidade entre as concellerías, o que está a pasar é que tampouco se está poñendo en marcha o camiño escolar a día de hoxe. E como tampouco está aplicándose e materializándose el Plan de Mobilidade Urbana Sustentável, o PEMUS, un PEMUS aprobado neste mandato, que viu a luz neste mandato e que, sin embargo, está aí, como ben dicía a señora Benéitez, nun caixón, pois esperando a que alguén vai ali e o colla e o materialice. Unha das medidas do PEMUS para mellorar a seguridade viaria é a implantación do proxecto do camiño escolar, seguro, dende a Oficina de Mobilidade e en colaboración coa Consellería de Educación. Pero onde está a Oficina de Mobilidade? A que agardan para poñer en marcha a Oficina de Mobilidade que permitiría materializar permitiría materializar o Plan de Mobilidade Urbana Sustentable e o que propón o Partido Socialista? A imaxe de Ourense ás 9 da mañá, 10, ás 2, ás 5, son carros estacionados, ocupando os carrís de circulación, carros estacionados en zonas de acceso restringido, crianzas atravesando a rúa entre os carros, sin visibilidade, carros saltándose a zonas de acceso restringido sen permiso, un detrás de outro, sen fin, superando a velocidade máxima permitida de 20 km por hora en algúns casos, mentras as crianzas e acompañantes que van al pé polas estreitas rúas da zona histórica van xogándose o pelexo, como tamén se xogan o pelexo esas crianzas que se baixan dos carros e que teñen que atravesar a rúa. O que nos preguntamos é cando Ourense vai deixar de ser unha cidade única, exclusivamente pensada para os carros, sendo os carros os que ocupan todo o espazo público. Cando as persoas van estar no centro? Cando as persoas van ser unha prioridade sobre os carros? A creación do metro minuto de Ourense e a adhesión á rede de cidades que camiñan son dúas medidas do PEMUS para acadar o obxectivo de que Ourense sexa unha cidade para o peón. E ningunha destas medidas van soas. Unhas reforzan outras, son un gran sistema. En Pontevedra teñen unha única premisa: as persoas primeiro. E con esa premisa conseguiron que o 80% dos e das escolares vayan ao colexio andando e que o 50% vayan soas, porque Pontevedra é unha cidade segura e ten un goberno nacionalista que transformou Pontevedra nunha cidade segura. Mentres vostedes, señoras e señores do Partido Popular e señores de Democracia Ourensana, están conseguindo que Ourense sexa cada vez máis caótica, na liña que teñen vostedes de facer as cousas. Deixen de guiarse por as ocurrencias e traballen para materializar o PEMUS, que é a ferramenta coa que conta Ourense para ser unha cidade segura e na que o peón sexa protagonista. Se hai algo ben feito, como é o PEMUS, aproveiten e desenvólvano e fágano pola saúde da veciñanza, porque seguro que os veciños e veciñas de Ourense serían máis felices, estarían menos estresados e estarían máis sás. Moitas grazas. Gracias, Ruth. Vale. Turno pro Partido Popular. Si non hai intervencións, pois todos pasamos directamente á segunda quenda. 4 minutos. Natalia, tes a palabra. Grazas, Armando, grazas, Ruth. Eu creo que o exemplo de Pontevedra con respecto a unha das iniciativas que plantexamos aquí é moi claro. O Metro Minuto é tamén un proxecto pioneiro do Concello de Pontevedra que se exportou a outras cidades de España e, por que non, precisamente a Ourense tamén. Eu creo que é bueno, un mapa sinóptico que nos permitiría a todos darlle un bo uso, porque Ourense é unha cidade para camiñar, unha cidade que antes de que nestos últimos 3 anos se convertera nunha selva, podías chegar ata o casco histórico desde os barrios da cidade en menos de 10 minutos, camiñando. Eu creo que si tiveramos ferramentas que, xa digo, nos poden proporcionar desde a rede de cidades que camiñan ou desde as experiencias de outros concellos como Pontevedra, Bilbao, Vitoria, calquer outro desa rede que nos poida axudar, dende logo contribuirían a pacificar o tráfico, a convertir a Ourense nunha cidade máis moderna, máis segura, a permitir que haxa por fin peatonalizacións reais, efectivas, que deixemos de utilizar o transporte privado, reduzamos as emisións contaminantes, como así vai ter que ser obriga por normativa europea dentro de poucos anos. E eu creo que estamos nun momento clave, non podemos perder esta oportunidade histórica. Eu sei que é difícil despois destos 3 anos de desgoberno do Partido Popular e Democracia Ourensana, pero creo que estamos a tempo. Estamos a tempo de que o vindeiro curso académico 2022-2023 haxa camiño escolar en todos os colexios da cidade que así o desexen, porque eu creo firmemente que hai persoal na Concellería de Educación preparado e comprometido para leválo adiante e tamén o único que falta é vontade política. Tamén creo que os centros educativos están aí, están pola labor. Vamos, eu penso que por eso traemos hoxe aquí. Están no momento para facelo, estamos en período estival, en setembro comeza o colexio de novo e eu creo que é o momento, se non o fan é porque non queren. Do resto, a mobilidade vamos a seguir traendo a debate a este pleno sempre que sexa necesario. Creo que non é a primeira vez que o decimos, porque ten que haber consenso político nun proxecto tan estratégico e de futuro para unha cidade como Ourense. A goberne quen a goberne. Sei que vostedes non o ven porque prefieren perder o tempo nas ocorrencias e convertir isto nunha selva amazónica, pero detrás de vostedes virán outros e eu agardo que veñan os que veñan, desde logo este tema sea fundamental. Non podemos seguir a perder o tempo. E como decía a compañeira Ruth, nós queremos que Ourense sexa unha cidade para as persoas, para os peóns, unha cidade donde mellore a convivencia entre todos. E eso temos que facelo entre todos. Cando se goberna non se debe nin se pode mirar para outro lado, porque as ocorrencias son ocorrencias. A base do futuro está no presente. Deixen de perder o tempo e fagan algo constructivo. Gracias, Natalia. Entonces, non adscritos, Laureano non intervén, Ruth tampouco, Telmo. Bueno. Gracias, Armando. Buenos días a todos. En su exposición, Natalia se contradice continuamente. Dice, habla de una nueva iniciativa. O sea, vais a presentar una nueva iniciativa y después hace mención a que ya hace 13 años, porque hace 13 años, del 2009 al 2015, y dice: "La base del futuro está en el presente". Pues hombre, tú estás haciendo mención aquí a un programa que a todas luces no funcionó. No funcionó. No funcionó por varias razones, pero en todo caso, si hubiese funcionado, lo hubiesen ahora propuesto todos los centros. Ya de aquellas no estaban. Perdón un segundo, Telmo. Luis, incorpórate sin problema, ¿no? Como queiras. Ya de aquellas no todos los centros participaron en ese programa. Ah, bueno, es que justo ahora, justo cuando entraba el PP y ya después se echó abajo y claro, pero si van a apuntar más, si van a apuntar más. A ver, las cosas como son, había seis centros, había seis centros. Entonces, esta no debía de ser la solución o no lo debieron de ver así cuando no tuvo esa acogida ni tuvo vamos, esa. Aquí yo creo que cada centro tiene, por varios motivos, por ubicación, por la situación del tráfico, incluso por la procedencia de su alumnado, una situación diferente en lo relacionado a la seguridad del alumnado y en lo relacionado bueno, a lo que es las medidas a tomar para resolver esos problemas, ¿no? Y para mejorarles eso y, evidentemente, yo creo que, sobre todo, pensar que en sí la propia procedencia del alumnado es una base de esta problemática. Porque yo recuerdo cuando íbamos al colegio y los del 21, pues íbamos a Iroás, íbamos al sexto, íbamos al 12, ¿no? Es que aquí ahora los del 21 quieren ir a Seixalbo, los de Cudeiro quieren ir a. Entonces, a lo mejor también el problema es un poquito. En todo caso, yo supongo que cuando empecemos a tomar las medidas que ahora de inicio de curso esperemos tomar, desde por lo menos la Concejalía de Seguridad en relacionado con el tráfico, espero que no se pongan ustedes rigurosos y que todo será apoyo por su parte, que les veo muy, muy preocupados con este tema. Yo no dudo que estas medidas, el camino escolar, sean unas medidas positivas. En todo caso, repito, ni un solo centro lo ha propuesto cuando en septiembre se hizo una llamada a todos los centros. Vinieron todos. Ninguno lo consideró una medida imprescindible. Es cierto que sí, que nadie tampoco la criticó. Es una medida más, habrá que posiblemente tomarla, pero, repito, la situación pasa porque primero se exija que se cumpla la normativa de tráfico y segundo, por hacer que cada centro cumpla con ello, es decir, que cada uno proponga sus medidas, porque las medidas que hay que tomar en Salesianos no son las mismas que hay que tomar en Iroás, por ejemplo. Es decir, Iroás tiene una acera muy estrecha, tiene una bajada, tiene un gran aparcamiento en el frente, Iroás tiene una solución, pues francamente, muy sencilla. Hemos adoptado ya parcialmente las medidas que hemos podido adoptar, pues habilitar otra entrada, etcétera, etcétera. Pero te vas a Salesianos y tienes otra problemática, te vas a Carmelitas, tienes otra. Entonces es muy diferente. Nosotros, hombre, nos abstendremos en esta medida o Terminando, temo. Simplemente o votaremos a favor, porque, bueno, no tampoco tiene mayor historia, en contra no vamos a estar, pero ya repito, no es una medida que para nada sea la panacea de la solución. Gracias. Partido Popular, intervén alguén? No. Entonces procedemos xa á votación. Votos a favor desa proposta do Partido Socialista? PSOE, BNG, tres de Concello de Democracia Ourensana e dous non adscritos. Votos en contra? Non hai. E abstencións? Partido Popular. Gracias. Pasamos entón ao seguinte punto da orde do día, que sería o punto 6.4, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á reorganización e optimización dos recursos materiais e humanos do Servizo de Limpeza e Recollida de Lixo. 5 minutos que ten a súa disposición o señor Luís Seana. Ten a palabra. O 1 de abril de 2022, o contrato de servizo de limpeza e recollida de lixo do Concello de Ourense remataba o prazo de prórroga. Unha concesión máis que engrosa a longa lista de contratos en precario, un feito que evidentemente causa un grave prexuízo ao conxunto da veciñanza e ás arcas municipais. A concesionaria seguirá xestionando un servizo suculento de máis de 10 millóns de euros que, ao estar en precario, supón un sobrecusto para o Concello e, o que resulta aínda máis grave, a dificultade para a introdución de melloras na prestación do servizo. Mais esta situación non debe ser excusa para exixir á UTE o compromiso. o cumprimento do contrato asinado no seu día e mesmo para a reorganización interna e a optimización dos recursos dos que actualmente dispón para unha maior prestación do servizo, algo do que, non esquezamos, beneficiámonos todas as veciñas e veciños do Concello. O Concello non pode porse de perfil e moito menos alinearse coa empresa, xa que, como é lóxico, o único que persegue é o máximo beneficio posible e a menor custe. O papel do goberno local debe ser outro, a defensa do interese xeral e, porén, a defensa dos intereses das e dos traballadores e traballadoras. Como dixemos con anterioridade, o servizo de limpeza e recollida de lixo é un dos servizos básicos que calquera administración local debe atender e facelo ademais eficientemente, pois é un dos servizos máis aprezados pola veciñanza e no que existe un alto grau de exixencia. Señor Pumar, os premios non deben facernos caer na autocomplacencia e ocultar problemas reais que requiren a reorganización e optimización dos recursos, tanto materiais como humanos, algo que, sen dúbida, redundaría nunha mellor prestación do servizo. Vou por varios exemplos que serven para ilustrar o que acabo de comentar. Actualmente a concesionaria conta cun plantel de 220 traballadoras e traballadores e, pese a iso, e sen que o Concello reclame, non se cubren postos específicos como poden ser os de peón especialista, xa que actualmente hai tan só un, cando na oferta que gañou no seu día figuran máis de 12. Consecuencia: como non hai peóns especialistas suficientes, contratamos a unha empresa privada para que repare os contedores, pagándolle a cargo do orzamento do Concello. E non falamos de cantidades insignificantes, falamos de máis de 200.000 euros desde o 1 de xaneiro de 2020 até hoxe. Algo similar sucede cos postos de condutores e condutoras. Ao non cubrirse o número fixado no prego, a UTE cúbreos con peóns sen que o Concello abra a boca e diga nada. Outro tanto acontece cos mecánicos: ao non cubrirse os previstos, a UTE deriva as reparacións a un taller externo, co aumento de gasto que iso supón. Gasto que, lembremos, corre por conta do Concello, non da concesionaria. Todo isto que estou dicindo pódese comprobar no tomo 3, libro 3A, relativo aos medios humanos ofertados, en na que se especificaba na solución base cales eran os diferentes postos de traballo a cubrir. Até o 2018, a concesionaria non cumpriu co persoal ofertado e desde entón comete fraude na cotización das traballadoras e traballadores, xa que a diferencia salarial bruta dun peón a un peón especialista ou a un conductor é duns 250 euros mensuais. A maiores disto, a concesionaria contratou 36 traballadores e traballadoras aos que tiña cun contrato temporal cando xa levaban tempo suficiente para ser indefinidos, o que lle supuxo unha multa de 6.000 euros por parte da Inspección de Traballo de Ourense. No tocante ao número de barrendeiros e barrendeiras, hai que indicar que na actualidade son 36 os que prestan servizo noutras tantas rutas establecidas, facendo diariamente entre 11 e 13 quilómetros de rúa, algo que evidentemente resulta desproporcionado e dificulta que se poida facer un traballo eficaz e de calidade. E isto é importante porque son os propios traballadores e traballadoras os que teñen solicitado en máis dunha ocasión dobrar o número de efectivos nas rúas, pero sen aumentar a plantilla, facendo simplemente unha reorganización interna do persoal. Porque, señor Pumar, non é preciso aumentar o número de traballadoras e traballadores. As razóns pola que o fan non se nos escapan a ninguén. O que hai que facer é reorganizar o servizo. Non todo o mundo se vai de vacacións no mesmo mes, os contratados que non estiveron en Fraile de Leu marchan en outubro, novembro, decembro, e, por certo, cando se vayan estes, que van? Volver a contratar a outras 40 persoas máis? No referido á maquinaria, cómpre salientar que moita dela atópase almacenada desde hai anos sen que se presta Rematando. servizo, sin que se prestara servizo máis aló do día da súa presentación. Continuarei na miña segunda quenda. Gracias. Intervén agora o señor Pumar polo Partido Popular. Bueno, muchas gracias, Armando. Bueno, yo creo que esta es una moción oportunista, con unos falsos alarmismos y, hombre, me sorprende que el señor tenga tanta Tantos puntos en concreto de este contrato de la limpieza. Yo creo que esto estamos en una fase donde hay mucha información sindical, hay mucha información movilizándose sindicalmente, porque seguro que próximamente hay unas elecciones sindicales, pero nosotros aquí, desde el Ayuntamiento de Ourense y desde la Concejalía de Medio Ambiente, tenemos claro que tenemos un objetivo, y el objetivo es que las empresas concesionarias cumplan a rajatabla lo que es el contrato en vigor. Y cuando dice usted en la moción que este contrato, que es cierto, que acabó el plazo de duración, que hubo 10 años, 2 años de prórroga y que ahora mismo estamos en precario, es cierto, y que se está trabajando para sacar un nuevo pliego, también es cierto. Y cuando dice usted que hay un supuesto perjuicio económico para las arcas municipales, ese no existe. Esta empresa sigue con el mismo importe que tenía en el contrato inicial, ejerciendo la misma labor que venía realizando, con las mismas obligaciones y con los mismos derechos que venían realizando. Es decir, 762.824,57 euros al año. Ese es el importe. Es decir, no hay ningún perjuicio económico para el Ayuntamiento de Ourense, que no quiere decir que en este caso, como bien saben ustedes, lo está llevando directamente el Departamento de Contratación y el Departamento de Alcaldía, el nuevo contrato, el nuevo pliego para sacar a licitar este servicio, que en ese nuevo pliego es cuando hay que tener en cuenta las diferentes mejoras del servicio. Ahí es cuando tenemos que pensar qué maquinaria queremos, cómo vamos a mejorar el servicio, porque piensen ustedes que este pliego fue realizado hace 13 años. La ciudad de Ourense cambió por completo en diferentes zonas de la ciudad de Ourense. Hay nuevas urbanizaciones, hay nuevas calles, hay nuevos gente que realiza su vivienda unifamiliar en el rural y hay que darle ese servicio. ¿Qué hacemos? ¿No somos flexibles? ¿No reestructuramos el servicio para darle cabida a esos ciudadanos de esas nuevas urbanizaciones que están ampliándose? Y ahí es donde surge la reestructuración del capítulo de recursos humanos. Lo que es el capítulo de recursos humanos tiene que ser algo ágil, tiene que ser algo flexible, pero siempre cumpliendo el canon y cumpliendo las obligaciones que tiene la empresa con el número de personas que tiene que tener. Nosotros, desde el Ayuntamiento de Ourense, por supuesto que velamos el cumplimiento. Hay un responsable del contrato, un funcionario municipal, y si las liquidaciones mes a mes la empresa no cumple, pues hay sus descuentos oportunos. Pero aquí no estamos hablando de un tema político, que nos alianamos directamente con una empresa. No, aquí hay un responsable del contrato que es un funcionario municipal. Y repito, si la empresa no cumple, se le reintegra, se le descuenta la parte que sea. Estamos hablando de un servicio, como bien sabe usted, que es de los mejores valorados del Ayuntamiento de Ourense. De los mejores valorados del Ayuntamiento de Ourense. Acabamos de tener, como bien dijo antes, la segunda escoba de platino, 2 años consecutivos. Tuvimos también el reconocimiento de la pajarita de papel en la recogida de papel y cartón a nivel nacional. Pero esto no es por sacar ahora mismo flores, sino que estamos trabajando, estamos teniendo una ciudad limpia, como dice usted en la moción, lo dice que Ourense es una ciudad limpia, y claro, que podemos mejorar, por supuesto, pero ahí está en el nuevo pliego donde tenemos que poner nueva maquinaria, nuevas urbanizaciones, más, sobre todo pensando también el perímetro rural que tiene esta ciudad, y ahí es donde tenemos que plasmar todas estas necesidades que a día de hoy, como dije antes, 13 años después, pues a lo mejor tenemos que mejorar. Luego, ya en mi segunda intervención, pues seguiré dando más datos en concreto sobre esta moción. Gracias, señor Pumar. Iniciamos entón unha segunda quenda. Perdón, falta os PSOE, xame. Ahora estaba ca cabeza de que era unha proposta vosa, é do BNG, sí, perdón. Segundiño. Grazas, Armando. Bo día. Perdón un segundo. Volve, ah, xa está. Xa está, sí. Quería dicir. Ahora. Ah, bueno. Rafa, apaga ese, ya está. Ahora. Xa. Sí, pero espera, que teño que volver a poñer o contador a cero. Sí, porque o poñer o contador a cero volves a apagar, pero tranquilo. Ahora. Dolle. Sí, no, xa. Aí dillo o do lado. Ahora, xa. Sí, pero ahora teño que volver a poñer o contador a cero, perdón. Vamos a ver. Non lle des, espera que lle dou eu e xa está. A ver. É que o poñer o contador a cero volves a apagar. A ver, ahora dalle. A ver si nos organizamos. Eso es. Aí, por fin. Vale, isto é unha estrategia para despistarmos, non? Bueno. Ben, quería dicir que o señor Seara plantexa con esta moción unha cuestión que para o Grupo Municipal Socialista é das máis graves que están a acontecer no Concello, non? Que é a situación de precariedade de moitas concesións de servizos públicos e que o que debería ser unha situación excepcional, pois casi se converte en unha norma xeral, non? Facendo así un breve repaso, está caducado o servizo de limpeza, en precario dende o 1 de abril, está caducado o transporte urbán, está caducado a concesión da Zona Azul e a Guindastre, está caducado a concesión de auga, está caducado o regulamento semafórico, non sacas a concesións ás prazas da Bostes, ni a prazas da Basto, nin a unha, nin a dous, nin a dúas, e xa, por non falar das cafeterías municipales que ni siquiera están en concesión. Que significa isto? Pois significa que alrededor de 25 millóns que custan estas concesións administrativas, pois están en precario. Fala o señor Pumar de que, bueno, de que a concesión en concreto do servizo de limpeza a día de hoxe pois non ten un sobrecuste, non? O que é certo é que non se lle pode exixir a empresa ningún tipo de mellora porque non está obrigada a ela, porque o contrato está precario. E non vai a ser que pase como co servicio de transportes, que hai un sobrecoste que acaba de editarse un auto do xulgado contencioso administrativo que o sobrecoste de 6 millóns de euros, non? Non vai a ser que a empresa, unha destas, pois, leve ao xulgado o Concello de xeito parecido que pasou co tema de transporte. E esta é a tarxeta de presentación das concesións administrativas deste Concello, e os datos son esos, estas concesións están caducadas. Falaba o señor Pumar tamén de que o prego era do ano de 13 anos atrás, 2009. Home, no do ano 2015 vostedes empezaron a gobernar e xa poderían ter algunha previsión ao respecto de que a posibilidade de que empezaran digamos, a surdir as prórrogas e unha caducidade do contrato. O que pasa é que si é certo que hai unha loita, iba a decir soterrada, pero casi xa aberta, entre o servizo de contratación e o servizo de medio ambiente. E aquí non nos podemos esquecer daquel famoso vídeo do alcalde cando rachou a coalición entre DO e PP, onde decía que quería asumir todo o tema da contratación e, ademais, lanzaba sospeitas, señor Pumar, e vostede pois, se rebelou contra aquelo, sobre que o contrato de limpeza pois non quería telo, non debería estar nas súas mans, sino nas mans do alcalde. E na última xunta de goberno, que foi o 28 de xuño, toda a contratación queda en manos da alcaldía. Co cal, xa non sabemos a quen pedirlle responsabilidades. Mellor dito, o goberno de coalición porque, por un lado, cando vostedes teña a contratación non saio adelante o prego, e cando ahora ten alcalde a contratación tampouco sai o prego. E uns por outros, a casa sen barrer. O señor Seara, insisto, tanto na redacción da moción como na exposición na súa primeira quenda, pois fai un relato bastante minucioso da problemática que ten esta concesión, non? E casi o que pide nos puntos da moción sobre facer un inventario, pois casi xa está feito, porque no, vostede aquí vai polo miúdo con datos e despois tamén o señor Pumar pois tamén facilitou outros datos. Pero o certo é que o problema non é tanto. O que conta os medios materiais humanos como que estamos a falar dunha concesión que está caducada e que isto xa o denunciamos, veñemos denunciando nas xuntas de área tempo atrás e que non se fixo nada durante o resto, o último tramo do mandato anterior e o que vai deste mandato. E será cuestión de medio ambiente, será cuestión de contratación, será cuestión de que lle quitaron as competencias de contratación, non o sei, señor Bumar. O caso é que a día de hoxe non temos concesión. Nada máis. Gracias, Wilson. Perdona porque volvín a ter ese acto fallido de. Bueno, ahora damoslle a palabra ao BNG, segunda quenda. Tes a palabra, Luis. Sí, bueno, algunhas precisións ao que acaba de decir o concelleiro. Di que o feito de estar en precario non vai a supor un só euro de máis a empresa. Bueno, non é certo, non? Non é certo porque a empresa, ao estar en precario, significa que xa ten archiamortizada toda a inversión e, polo tanto, nos estamos lle pagando unha cantidade por algo que, insisto, xa ten amortizado de sobra. E, ademais, o feito de que estea unha concesión en precario é absolutamente incompatible coa eficacia na prestación dun servizo e iso debería de sabelo e seguro que o sabe. Mire. Antes referíame a, bueno, maquinaria que tamén no seu día se ofertou como mellora no concurso, maquinaria que está almacenada desde hai anos en que prestara servizo máis aló do día da presentación. Hai o exemplo dun camión de intervención rápida que parece que vale máis de 300.000 euros, que non ten a máis mínima utilidade, que ben lle viría aos bombeiros ou a Protección Civil. Bueno, pois está na nave e o único traxecto que fixo este camión desde que empezou a concesionaria foi ir a pasar a ITV. Creo que ten 200 kilómetros. Non? Outra das cuestións a ter en conta é a falla de coordinación tamén con outras áreas do Concello, especialmente co que ten a ver pois ca de medio ambiente, no referente ao tratamento e conservación, por exemplo, da masa arbórea da cidade, no que eso significa para os propios barrendeiros e barrendeiras que levan trasladando, insisto, desde hai tempo propostas de cambio que non teñen sido tidas en conta. O punto limpo, por exemplo, é outro auténtico disparate. Non? Os horarios actualmente establecidos non son operativos porque imposibilitan que as persoas que poidan facer uso del ou tras a saída do traballo non poidan empregar pois ese servizo porque conta únicamente cun operario en horario partido de 10 a 2 e de 4 a 7, cando normal, e así tamén se lle ten trasladado a concesionaria, cónstame, que fora o horario pois, de 7 a 2 e de 2 a 9, con dous operarios, un en cada turno, porque ao final, cando a xente vai ali ao punto limpo e o punto limpo está pechado, ou deixa as cousas á porta do punto limpo, ou o que é peor, esparecidos por aí en calquera finca. Non? Bueno, e efectivamente, señor concelleiro, nos falamos coas traballadoras e cos traballadores, evidentemente, porque eles son os que nos trasladan pois, as súas inquedanzas e as súas propostas de mellora, non? Porque vostede moito caso non lle ten feito ao longo de todos estos anos. Non? E desde o Y yendo a eso, la empresa cumple perfectamente el contrato que tiene, ¿vale? Cuando usted dice que la empresa tiene, entre comillas, un enriquecimiento porque bueno, la maquinaria está amortizada, tienes que saber, Luis, que una maquinaria de 13 años también tiene un coste de reparación muy elevado. Es decir, lo paga la empresa. Entonces, nosotros lo único como ayuntamiento, no hagamos falacias, nosotros como ayuntamiento le pagamos un dinero con un servicio que tiene que cumplir la empresa, con un funcionario que tiene que velar que cumple el contrato exhaustivamente y, segundo, un ratio de personal que tiene que tener la empresa. Esas son las máximas que tenemos que preocuparnos como ayuntamiento que esa empresa cumpla. Ahora, que lleve el camión a reparar a un taller privado o que lo repare un mecánico interno, a mí eso me da igual. Si es un coste que asume la empresa, no lo estoy asumiendo yo. Yo le pago un canon mensual a esa persona, a esa empresa. Como repare, me da igual. Ahora, le tengo que decir que habla usted de enriquecimiento de amortización y yo le digo, también tienen reparación, porque máquinas de 13 años tienen muchísima reparación. Y ahora, lo que decía el señor Wilson Jones, le tengo que rectificar en una cosa. Este servicio está en precario desde el 1 de abril. 1 de abril, ¿vale? El Partido Popular, cuando nosotros llevábamos el servicio de contratación, este contrato estaba en prórroga y usted, como jurídico que es, tendrá que saber que está en prórroga, es que está en vigor. Está en vigor. Entonces, nosotros, desde que no llevamos contratación, no podemos hacer cosas que no tenemos nuestra competencia. ¿Queda claro? ¿Queda claro? Perfecto. Entonces, lo que está Por claro favor, silencio. Es que nosotros entendemos que este servicio es de los más valorados en la ciudad, es un servicio que, como dice la moción, y lo pone por escrito el Bloque Nacionalista Gallego, dice que es Ourense una ciudad limpia, que tenemos que mejorar, sí, que tenemos que recabar información de los empleados para hacer entre todos un pliego, también, pero ojo, señor Luis Seara, que usted aquí llega y cree que todo es así de grupos de trabajo, vamos a colaborar. Yo os invité a colaborar y darme ideas para realizar un plan medioambiental, un PACES, dentro de la Concejalía de Medio Ambiente y me contestasteis: "No, vailo facendo e cando teñas damos aportacións". Eh? Esa foi a contestación. Entonces, agora queren vir e falar do pliego. Antes de, en cambio, noutros proxectos dicides: "Ídelo facendo e logo xa miramos o que digamos". Entonces, bueno, pues la verdad es que se contradice en diferentes cosas. Tema del punto limpio. Es un tema que tenemos que ver. ¿Podemos mejorar los horarios? Claro que podemos mejorar. Pero también no nos podemos olvidar que tenemos un punto limpio móvil, que va por todos los barrios, por todas las calles, con unos horarios y con un servicio gratuito, que tenemos que, a lo mejor, divulgar más ese servicio, porque los ciudadanos a lo mejor no lo conocen. Bueno, en resumidas cuentas, estamos para hacer un servicio mejor por los ciudadanos de Ourense, estamos Rematando. para cooperar, pero, por favor, no hagamos de un movimiento sindical, de unos intereses creados dentro de recursos humanos de una empresa, un problema. Gracias, Jorge. Turno para Wilson. Espera, ahora pide ahora. Ah, sí. Tes a palabra. Sí, xa está. Ben. Señor Pumar, vostede é concelleiro de Medio Ambiente. E o servizo de limpeza é unha das principales tarefas que ten que desenrolar unha consellería de Medio Ambiente. Xa lle dixen eu, pero xa dixen eu que non sei, ao final non sabemos a quen botarlle a culpa, se a vostede como concelleiro de Medio Ambiente ou ao alcalde directamente como responsable máximo de contratación. Pero vostede goberna en coalición, salvo que a día de hoxe queran xa rachar, como de feito racharán seguramente en setembro, a coalición para, según vostede, ir sen lastre ás próximas eleccións municipais, porque eso xa o sabe todo o mundo. Pero a día de hoxe vostedes gobernan en coalición. E se vostede non está de acordo con que lle quiten a contratación para un servicio esencial para esta cidadanía como é a recollida de lixo, pois entón, sinceramente, Pumar, non se pode estar en misa replicando ao mesmo tempo. E menos mal, señor Pumar, que este contrato ven de antes da entrada en vigor da nova lei de sector público do ano 2017, porque esta nova lei o que di é que máximo son 9 meses en precario sempre e cuando antes con unha antelación máxima de 3 meses dende que finalice este o novo acordo de adjudicación. Si estuviéramos en este caso, o pleito estaría garantido. Entón, non botemos culpa ao resto cando nos interesa e non asumir as propias. Si temos que botar a culpa do mal funcionamento ou dunha situación de precariedade. De un servizo de limpeza, pois teremos que falar coa Concellería de Medio Ambiente. E, de feito, na Xunta de Área falamos sempre. E vostede sí que é certo que decía: "Isto depende do alcalde". Pero, claro, non se pode estar nunha coalición ás boas, pero non ás malas. Entón, aclárese vostede, rachen xa si queren a coalición, ráchana, porque se non está de acordo con eso, ráchena xa, pero dígao claramente. O que non se pode estar é gobernando coalición, poñerse as flores dos premios que nos dan por aí, e, sin embargo, cando o servizo está en precario, decir que a culpa son de outros. Nada máis. Votaremos a favor desta moción. Gracias. Vale, escoitadas as intervencións, procedemos entonces á votación do punto 6.4, que é a moción do Grupo Municipal do BNG relativa á reorganización e a optimización dos recursos materiais e humanos do Servicio de Limpeza e Recollida de Lixo. Votos a favor? BNG, PSOE e tres non adscritos. Votos en contra? Partido Popular e Democracia Ourensana. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é o punto 6.5, moción do Grupo Municipal do BNG relativa á adopción de medidas urxentes encamiñadas a rematar cos problemas de seguridade e salubridade existentes en varias zonas do Concello derivado da proliferación de roedores. Ten a palabra o portavoz do BNG, que sería... Que pasou? Perdón. Ah. No, simplemente unha cuestión de orden, si podía trasladarnos como quedou a votación anterior. Votaron en contra Partido Socialista. No, sí, canto, no, o resultado. Ah, os resultados. Os números. Bueno, a ver, díganoslo, por favor, o señor secretario, que non nos contei. 13 a favor. 13 a favor e 10 en contra. 13 a favor e 10 en contra. Gracias, Rafael. Entonces, quen vai falar? Ruth. Ruth Reza, 5 minutos. Desde o Bloque Nacionalista Galego traemos a pleno a necesidade de abordar desde unha óptica máis ampla do que se está facendo hoxe en día a necesidade de paliar a proliferación de roedores no Concello de Ourense, sobre todo na zona histórica. O Concello está centrado na utilización de cebos, pero esta tarefa por sí soa non vai rematar co problema de proliferación de roedores. E así o aseguran tamén as persoas expertas que se adican ao control de pragas de roedores. Estas persoas expertas aseguran que unha praga de ratas pode convertirse nun dos maiores riscos para a saúde. Transmiten gran cantidade de enfermidades, como poden ser a raiva, a cólera ou a peste, e son unha das pragas máis difíciles de controlar ao posuir unha alta capacidade de adaptación ao medio e unha alta capacidade de reproducción e unha alta capacidade de resistencia aos raticidas e velenos. Polo que se fai necesario que se tomen outras medidas máis alá das que se están tomando. Medidas que vayan no camiño de minimizar a cantidade de edificios baleiros e abandonados nos que non se limpa desde hai anos, así como tamén medidas para unha mellor xestión dos residuos para evitar que haxa contedores repletos de comida a súa disposición, a disposición dos roedores aos que acoden a estes contenedores para darse un festín. Dende o BNG levamos meses advertindo e reivindicando a necesidade de que o goberno local PP-DO tome en serio a situación na que se atopan moitos solares, tanto na zona histórica da cidade como no resto de barrios e parroquias do perímetro rural, onde é preciso incrementar as inspeccións e as limpezas e os desbroces, así como a necesidade de exixir aos propietarios e ás propietarias das edificacións abandonadas ou en estado de ruína unha maior implicación na súa conservación. As persoas expertas aseguran que cando os roedores consiguen penetrar no interior dos edificios baleiros son moi difíciles de erradicar, sobre todo se son edificacións baleiras, porque poden ocasionar graves danos estruturais e eléctricos, o que supón un risco. Na zona histórica, onde están a verse roedores en gran número arredor dos contenedores en edificios abandonados, edificios que sería necesario limpar e tapiar. Habería que aplicar, ademais, políticas de asentamento poboacional e de dinamización comercial, como xa vimos reivindicando desde o Bloque Nacionalista Galego. É preciso reverter a situación de abandono a que está sometida a zona histórica. No BNG trouxemos a debate este pleno non hai moito unha moción para o estudio da implementación do servizo de recollida porta a porta e mesmo eliminar físicamente os contenedores durante boa parte do tempo, pois, como se pode comprobar a calquera hora, son o lugar escollido polos roedores que remexen dentro deles na procura de comida. Por iso, dende o BNG propoñemos que, ademais da utilización de cebos, que se incremente o control, a inspección e limpeza de solares abandonados e edificios abandonados e alternativas ao modelo actual de xestión de residuos para o control destas pragas. Moitas grazas. Muy bien, gracias. A continuación, por favor, no adscritos. En la segunda intervención acaba de anunciar. Ciudadano no está en el pleno, que por cierto me han apuntado que el motivo de su ausencia podía haberse marchado a las 12 perfectamente y llegaría a tiempo, que el motivo de su ausencia es porque al parecer va a un convite a la isla de la Toja de una boda que ofició él y que el convite se celebra a las 2, no sabemos por qué se marchó a las 10 de la mañana. Podía haber estado perfectamente. Nosotros creemos que es por el tema de evitar la moción del Partido Popular posterior que hay aquí. Bien, a continuación, por favor, entonces va a hablar el Partido Popular, el señor Jorge Pumar, cuando quiera. Bueno, muchas gracias, alcalde. Bueno, en esta moción del Bloque Nacionalista Gallego, pues habla de dos cosas, ¿no? Por un lado, el tema de cómo resolver el tema de la biomasa vegetal y, sobre todo, también el tema de la problemática de las ratas, ¿no? En el tema de la biomasa, nosotros desde la Concejalía de Medio Ambiente, como bien pueden saber, empezamos ya a desbrozar este año por primera vez lo más pronto posible, ya en primavera. Desde el mes de marzo estamos desbrozando todo lo que es perímetro rural y todo lo que son terrenos de propiedad municipal, ¿vale? Independientemente de eso, desde la Concejalía de Medio Ambiente, para incumplimiento de la Ordenanza Municipal de Limpieza y Terrenos y Solares, os voy a dar unos datos por si no los tenéis, y es importante que todos tengamos estos datos. Hicimos una inspección, como bien saben, hay 2.520 parcelas en el casco histórico, 2.520 parcelas en el casco histórico, y de la inspección que hicimos, 56 parcelas pues incumplían la ordenanza de solares, ¿no? Es decir, solo es un 0,022% de los 2.520 parcelas. Es decir, no estamos hablando de un porcentaje alto. Ante eso le notificamos a estos propietarios que tienen que desbrozar, que tienen que limpiar esas parcelas, y 12 de esos 56, 12 resultaron como ser un propietario desconocido, y nos tuvimos obligados que publicar en el BOE el 1 de junio de este año pues la relación de personas para que sea oficial y poder ya notificar oficialmente ese hecho. Ahora mismo estamos con la segunda inspección, también estamos ya con técnicos municipales haciendo la segunda inspección y vamos a seguir para que los propietarios de esos solares que están abandonados pues cumplan con la normativa y cumplan con su obligación de tenerlos limpios, independientemente de los solares que son de propiedad municipal, que sí que los tenemos que limpiar y lo estamos haciendo también con las brigadas municipales y a través también de la empresa de la limpieza Ecourense. Y hay un dato importante que tienes que rectificar, Ruth, porque en la moción hablas de una entrevista que le hicieron a la empresa responsable de desratización, pero no es Ecourense, no es la empresa responsable de desratización. Nosotros desde el Ayuntamiento de Ourense tenemos una empresa con un contrato público hecho, que se llama Agronerga SL, y desde el Ayuntamiento de Ourense entendemos que es un tema que tenemos que trabajar. Estamos hablando de un contrato a 4 años por un importe de 130.000 euros. 130.000 euros para todo lo que es el tratamiento de las ratas, alcantarillas y toda esta problemática que tenemos en el Ayuntamiento de Ourense. Nosotros, desde la Concejalía de Medio Ambiente, siempre hacemos 3 choques anuales de la problemática de las ratas. En el mes de mayo, en el mes de julio y en el mes de septiembre. Pero también tienen que saber una cosa ustedes y también todos los ciudadanos. La legislación no permite el cebado permanente. Nosotros no podemos cebar permanentemente en todas las alcantarillas, poner veneno para que mueran todas las ratas. No podemos permanentemente, tenemos que hacerlo de alguna manera secuencial y en diferentes meses. Y la moción dice que tenemos que potenciar, pues ya lo estamos haciendo y os lo voy a explicar. Nosotros, aparte de este contrato de 130.000 euros a 4 años, acabamos de poner 25 trampas de este tipo. 25 trampas de este tipo en diferentes alcantarillas, 25 alcantarillas más problemáticas de la ciudad. Es una trampa a través de CO2, es decir, no es tóxico, y donde a través de aroma de chocolate, las ratas meten la cabeza aquí para ir al chocolate y esto a través de una bomba de CO2 mata a la rata. Es decir, estamos hablando de implantar nuevas medidas sostenibles, nuevas medidas que no son tóxicas, debido a que la legislación no nos permite poner veneno siempre, y esto lo estamos haciendo. 25 Gracias. Instalaciones, si queréis os puedo decir hasta en qué sitio están, y sabemos, y lleva un contador estas trampas de saber cuántas ratas matan al día. Es un tema que a lo mejor da un poco de tal, pero bueno, es la realidad y esto es para que sepáis que a veces estas cosas no se conocen, pero que desde la Concejalía de Medio Ambiente estamos trabajando en ello, independientemente de, como dije antes, de los 130.000 euros que tenemos en un contrato a 4 años. Muchas gracias. Muchas gracias por esta explicación tan detallada. Ahora va a hablar del Partido Socialista el señor Wilson Jones cuando usted quiera. Gracias. Bueno, señor Pumar, xa chegou o máximo responsable de contratación, ahora xa podemos pedirlle responsabilidades. Bueno, esta moción tamén ten moito que ver ca problemática sobre o medio ambiente nesta cidade. Facendo un poquiño de repaso ás actas das xuntas de área, xa no, aí polo mes de setembro de 2021 o Partido Socialista xa poñía de manifesto na xunta de área problemática que estaba a surdir ca proliferación destos roedores en determinados parques da cidade, e a cousa pois non se mellorou, sino que polo menos ata a día de hoxe pois a cousa foi en aumento, non? Somos perfectamente conscientes de que é un problema que non só atinxe a esta cidade, sino que tamén surde en outras cidades. Hai un estudo que din que a rata gris, que é a que prolifera, sobre todo nos alcantillados, hai máis de 20 millóns destos roedores no territorio español, é dicir, casi a mitad da población española, só desta clase de roedor, e non é doado, digamos, solventar esta problemática, pero, como din outro, non dirá que non se llo denunciamos no seu momento, non? E a miña pregunta é, señor Pumar, o prego de cláusulas técnicas do Servizo de Limpeza é do ano 2008, non? Certo. Bueno, pois, en un dos artigos é obriga da empresa adxudicataria levar a cabo as campañas de desratización. É o artículo 40 dese prego de cláusulas técnicas. A pregunta é por que non fai a empresa adxudicataria e temos que contratar unha empresa externa, salvo que haxa unha modificación. O certo é que, estando en precario, xa seguramente, sin ninguén se lle exixiu durante este tempo, pois tampouco se lle podemos exixir agora, porque non lle podemos reclamar máis do que estaba facendo antes de que a cousa, o contrato viñera en precario. Tamén somos conscientes de que o problema dos solares baleiros ten unha problemática xurídica que non é fácil de solventar, non? Aí atopámonos con procedementos administrativos, primeira notificación, segunda notificación para que desbroce, se non está publicación, e eso, pois, despois de varios meses, ao mellor, pois xa rematou a campaña onde que precisamente digamos, a foresta é máis, digamos que crece máis rapidamente. Pero na última xunta de área tamén plantexamos a posibilidade de si non había algún tipo de solucións ao respecto. Ese, señor Pumar, estou me dirixindo a vostede, si quere entender, ben que na xunta de área, na última, plantexábamos a posibilidade de acometer vía urxencia algún tipo de solución para poder entrar nesas solares. E Estaba daquela o xefe de servicio Gonzalo e dixo que se estaba estudando a posibilidade de pedir autorizacións judiciais vía urxencia por un problema xa de saúde pública, de salubridade e seguridade. Non sei si terá algo que decir na súa segunda quenda ao respecto. Pola miña parte, nada máis nesta primeira quenda. Lóxicamente, tamén votaremos a favor desta iniciativa. A continuación, por favor, BNG, otra vez cuando quiera. Moitas grazas. Bo día de novo a todos e a todas. Señor Pumar, vostede non chegou aquí onte e os roedores tampouco chegaron aquí onte. E está ben que por unha vez se fagan controis e inspeccións na zona histórica, nos edificios abandonados e nos solares abandonados e se lle pida aos propietarios e ás propietarias que os limpen. Entonces está ben. E dende o BNG simplemente queremos resaltar que o que acaba de facer vostede agora, de explicarnos todo eso, é a resposta que sempre nos dan as xuntas de área. Pero máis alá deso, o que lle vimos reclamando dende hai tempo é que ten que haber, ademais, un cambio de modelo na xestión de residuos e tamén ten que haber unha maior limpeza, intentar e utilizar medidas para que evitar que existan solares abandonados ou edificios en ruína, porque ese é o problema. Bueno, pois de revitalización da zona histórica, tomar, bueno, unha serie de medidas que son a longo prazo. Xa sei que non son a curto, pero xa lle dixen que vostede non chegou aquí onte. Non. E, por certo, no que se refería a contratación que fixeron unha empresa para a derratización, pois a empresa que o tiña que facer non o fai e ese é outro incumprimento do contrato de limpeza. Por que non o fai? Nada máis, moitas grazas. Sí, no ha escrito, señor Bermejo. Un segundo. Cuando quiera, señor Bermejo. Gracias. El problema de las ratas, que es muy conocido y es muy hablado en distintas ocasiones, yo creo que realmente radica en los edificios abandonados. Es sumamente difícil encontrar a veces a los propietarios, incluso a veces en los propios edificios que son de carácter público, que por distintas causas pues, se han abandonado, y entonces es donde realmente radica el problema. Yo creo que las ratas no viven en los contenedores, de hecho solo van a los contenedores a alimentarse, y ahí hay que resaltar que a veces la empresa de limpieza pues sí hace distintos repasos de recogida de los contenedores en determinadas calles, donde ellos ya saben que hay problemas con el tema de las ratas. También había que hacer un llamamiento a alguna gente que evite tirar bolsas de basura o las depositen en el suelo y no las pongan en los contenedores, porque eso realmente es lo que atrae a las ratas a los contenedores. Desconocía, por supuesto, que era condición del servicio de limpieza un proceso de ratificación, pero entiendo que debería ser una empresa especializada en ese sistema, en esos usos de ratificación. Muy bien. A continuación, señor Pumar, 4 minutos cuando quiera. Bueno, gracias, Jacome. Ruth, nosotros estamos haciendo la labor. Yo en todas las juntas de área os damos toda la información. Está con nosotros el jefe de servicio de medio ambiente. Estamos procediendo a notificar. Lo que no podemos hacer como administración es poder entrar en terrenos abandonados que no son titularidad municipal. Eso no podemos hacerlo. Por eso estamos haciendo todos los expedientes reglamentariamente, notificando a quien tenemos que notificar, y vuelvo a repetir, es decir, hemos notificado de 2.520 parcelas que hay, notificamos 56 solares que están incumpliendo la ordenanza. 56, es decir, que solo es un 0,022%. Estamos hablando de pocos solares. Y de esos 56, 12 es imposible comunicar con ellos y lo publicamos en el BOE. Estamos procediendo a hacer todo eso. Lo que no podemos es entrar en terrenos que no son nuestros. Y eso es el problema que tiene el Ayuntamiento de Ourense, el problema que tiene el Ayuntamiento de Allariz, el problema que tiene el Ayuntamiento de Pontevedra y el problema que tiene la mayoría de los ayuntamientos. Entonces, es un problema que tenemos que ver, pero es un tema que se nos escapa de este Concello y de este Pleno. Y luego, en relación a lo que decía Laureano, por supuesto, este servicio lo tiene que hacer una empresa especializada. Esto es un contrato del año 2020 que acaba en el 2024, está en vigor y es una empresa especializada que está haciendo todo este proceso de ratización. Y como dije antes, independientemente de todo lo que estamos haciendo, hemos reforzado el servicio con las trampas de CO2 que os dije anteriormente. Y esto es el camino que estamos haciendo. Y bueno, pues desde la Concejalía de Medio Ambiente creo que es en manos de profesionales y sobre todo usando procedimientos que no son tóxicos, sino que son sostenibles y sobre todo cumpliendo la normativa y la legislación vigente. Muchas gracias. A continuación va a hablar Wilson Jones del Partido Socialista. Grazas. Ben, estaba lendo ahora mismo, pois, si tivera algún erro na miña primeira quenda, pero non, o artigo 40 do prego de causas de condicións técnicas, de cláusulas técnicas do servizo de limpeza, fala dunha obriga clarísima da concesionaria. Vou ler, está en castelán, vou ler, campañas de derratización, desinfección y desinfectación. Consistirá en la aplicación de raticidas y o insecticidas en aquellos lugares que indiquen los servicios técnicos municipales. Para las derratizaciones se ha previsto una campaña de choque en primavera y 3 campañas de recuerdo durante el resto del año. Para la realización de las campañas de desratización y de desinfectación, la adjudicataria tendrá personal formado y será supervisor, un titulado superior competente en la materia. Non sei se este texto, non sei, amosa algún tipo de dúbida sobre si é unha obriga ou non por parte da adjudicataria e pola conta si temos que contratar e gastarnos 100.000 euros nunha empresa externa que ven a suplir unha obriga que ten a adjudicataria. Señor Mar, está escrito, non estou inventando nada. Para rematar, sí que é certo que moitas veces a proliferación de ratas pois van seguramente a darse o banquete pois en contenedores que están cheos e tamén aí ten algo que ver pois que algunha xente pois no acto de incivismo pois non cumpre escrupulosamente cos horarios digamos de baixada da basura. Pero tamén é certo, eu, bueno, pois vou outra vez ao mesmo prego que o artigo 99 obriga a empresa adjudicataria a lo menos gastar un 3,25% do presuposto anual en campañas de sensibilización medioambiental. Non sei se a empresa está facéndose coste, semella que non o sei, xa me respostará noutra ocasión, pero o que é certo é que se estamos gastando máis de 100.000 euros ao ano en unha empresa externa para encubrir un incumprimento da empresa adxudicataria, non estamos facendo ben as cousas, nada máis. Gracias. Votamos la moción entonces. ¿Votos a favor de esta moción? Nosotros. Votos en contra y abstención 4. Bueno, vamos con la última moción. Es una moción del Grupo Democracia Orensana sobre pedir la dimisión, exigir la dimisión de Paula Prado del Río tras sus declaraciones sobre la llegada del AVE. Paula Prado es una diputada del Partido Popular y aparte de ser diputada del Partido Popular es también una viceportavoz. Y lo que nosotros básicamente pedimos es que entendemos que ha habido una discriminación no ya verbal a Galicia, sino que viene a confirmar los hechos que hemos sufrido en Galicia en las últimas décadas por la discriminación del Estado español y de la Xunta de Galicia, y que dijo esas desafortunadas palabras que se concretan en la frase: el AVE ha llegado a Ourense, pero no a Galicia. En el subconsciente está demostrando que Ourense es de segunda división, en el subconsciente está demostrando que lo que le importa es Santiago y Coruña. El otro día me decían, por ejemplo, no, es que el AVE también tiene que llegar a Santiago y Coruña, si no, tú entenderás que esto no tiene xeito ninguno. Y yo digo, hombre, pues resulta que el aeropuerto está en Santiago y Vigo, y desde toda la vida, desde hace décadas, los orensanos tenemos que coger el coche y tener que ir allí. Entonces, indudablemente, nosotros reclamamos que el AVE llegue a todo Galicia, pero no se puede decir que, como está diciendo, que qué desastre porque solo está en Orense y el AVE no ha llegado a Galicia. Hombre, entonces también podríamos decir del mismo modo que el avión todavía no ha llegado a Galicia. Cuando llegó a Lavacolla, cuando se hizo el aeropuerto en Lavacolla, también podrían haber dicho, oiga, que el AVE no llegó a Galicia, que los orensanos, aquí no llegó un aeropuerto, nosotros los orensanos no tenemos por qué desplazarnos a Santiago a ir en avión. Nosotros lo hacemos, lo hemos hecho durante décadas Y cuando ahora le toca al revés, pues esta gente no lo admite, ¿no? No lo admite porque para ellos Galicia es Santiago, Coruña, Vigo y Orense somos de segunda división. Lo que dijo esta frase de decir "el AVE no ha llegado a Galicia, solamente ha llegado a Orense", demuestra, ratifica la discriminación constante de lo que nosotros somos para ellos, la cenicienta de Galicia y también la cenicienta de España, porque lo mismo que criticamos a la Xunta de Galicia se podía criticar al gobierno español, porque fíjense ustedes que ahora tenemos la primera vez que ha llegado, obviamente, la alta velocidad a Galicia, lo hacen Orense, y Vigo ya tiene una estación de primera, Santiago ya la va a tener mucho antes que Orense, Coruña tiene una estación potente y Orense tenemos la estación vamos, de mitad del siglo XX y de momento ni hay ni se le espera. Se dice que podría estar lista en el 2026, 2027, pero lo dudamos. El caso es que tenemos lo que tenemos. La discriminación es constante y exigimos la dimisión de esta persona por ser la responsable y en quien focalizamos esa discriminación sobre Galicia, porque realmente se le escapó en decir en voz alta lo que realmente piensan y hacen. En este caso del Partido Popular, esa dirigente que es Paula Prado. Bien, vamos ya entonces con los turnos de réplica, no adscritos, no hablan. Sí, María dibuja, un segundo, por favor. Hay una enmienda del PSOE que luego nos dirá el PSOE la enmienda y que ya le digo que esa enmienda que no la aceptamos. Es una enmienda, además, claramente de adición. Entonces, por favor, María dibuja cuando quieras. Vale. Ya. Buenos días a todos. Vamos a ver, en cuanto a esta moción, es cierto que estamos completamente de acuerdo en que las palabras de esta señora han sido tremendamente desafortunadas. Bueno, si hay algo cierto es que yo con el Partido Popular tengo bastantes diferencias. Creo que sí han sido desafortunadas, pero creo que tampoco han sido hechas con la peor de las intenciones. ¿Por qué hablo aquí? Bueno, hablo porque el Partido Socialista pide una enmienda. Entonces piden una enmienda para pedir la dimisión del señor Miguel Ángel Tellado. Sí estaríamos de acuerdo en esa enmienda. El señor Miguel Ángel Tellado no tenía que dimitir ahora, tenía que haber dimitido hace 3 años, y eso es algo que sabemos muy bien el grupo de no adscritos. Con lo cual, bueno, decir esto y decir que vamos a apoyar la moción. Muy bien. BNG, por favor, señor Luis Seara, por espacio de 5 minutos, cuando quiera. Ben, eu creo que a estas alturas xa todo o mundo sabe que significa Ourense para o Partido Popular e cal é o papel que nos teñen asignado, non? Ourense é, desde hai moitos anos, cun paréntese de 3 anos, un silo de votos para o PP única e exclusivamente. Home, xa postos a precisar, a liña de alta velocidade non chega a Ourense, Concello, chega a Taboadela, que, por certo, tamén é Galiza, non? Chegará a Ourense cando se conclúa a variante exterior, porque o tren xa ven en variante desde Olmedo, desto xa temos falado en moitas ocasións, non? As declaracións nada afortunadas de Paula Prado veñen a vostede, señor alcalde, como anel ao dedo para reafirmar o seu discurso populista, para tapar a súa incapacidade e, de paso, marcar distancias co Partido Popular a 8 meses das eleccións municipais, que eu creo que ese é o obxectivo fundamental, non? Porque este discurso seu de Galiza discrimínanos tería sentido se vostede non fora cómplice dos que nos discriminan. Vostede que acaba de decir agora, e sempre o di, que Ourense é a cincenta de Galiza, resulta que salía coa madrasta. Bueno, pois son as contradicións nas que se manexa, non? Tamén dixo que se aliaría co Demos e iso valera para traer a gloria para Ourense, e gloria, gloria, máis ben pouca, non? Na súa moción fai un relato de agravios, mais non dixo nada cando aquí se aprobou unha modificación de crédito para seguir parcheando o complexo hospitalario, non? Hoxe teríamos seguramente o millor do país e fora do centro da cidade. Lémbrase das veciñas e veciños de Reza, pero cando debatemos para pedir a paralización da senda peonil, vostede abstívose. Recupera o discurso da necesidade de soterrar a avenida Otero Pedrallo, pero resulta que vostede aposta por facer escaleiras en Concordia e non aposta por permeabilizar as dúas zonas do campus, non? Que sería, por exemplo, unha das magníficas obras transformadoras que se poderían facer en Ourense, non? Está moi ben acusar os demais de incumprimentos, pero tamén hai que facer autocrítica do que se puido facer e non se fixo. Sen quitarlle importancia ás desafortunadísimas palabras de Paula Prado, A min paréceme moito máis grave, e disto apenas se dixo nada, o que dixo Miguel Tellado, por exemplo, que é pedirlle ao Goberno do Estado que acelere os trámites para que os trens Avril estean operativos canto antes. Bueno, a min isto resulta un compendio de demagoxia e irresponsabilidade enorme, porque non sei se o saben, pero os trens están en fase de homologación por parte da Axencia Estatal de Seguridade Ferroviaria. Pedir que se aceleren procesos que teñen a ver coa seguridade ferroviaria, bueno, é dunha absoluta irresponsabilidade. E se algo ou nalgún sitio sabemos cales son as consecuencias derivadas da falla de seguridade, somos as galegas e os galegos, non? O papel do alcalde non é só presidir os plenos, é moito máis, é ser a voz da sociedade a que representa, é petar nas portas das administracións facéndose escoitar, e é xusto o contrario do que ten feito vostede desde que é alcalde. Así que menos pedir dimisións, lémbrolle que esta corporación pediu a súa por maioría abrumadora e aí segue sentado, e máis exercer de alcalde solicitando melloras para Ourense, para a contorna, en definitiva, para o conxunto da veciñanza. Deixen de tirarse os trastos á cabeza entre Partido Popular e Democracia Ourensana, traballen a prol das veciñas e veciños, o que queira meterse na melé que se meta, connosco non conte para dirimir os seus conflictos co seu socio do goberno. O sea, entiendo que no va a votar a favor, porque considera que es algo estéril y que no se debe tal y que son liortas. Sin embargo, usted pidió a favor varios plenos de pedir mi dimisión. Entonces ya me dirá usted esa incongruencia. O sea que no pedimos la dimisión de Paula Prado del PP, porque estos son rollos de discusiones y tal. Sin embargo, sabiendo que son mociones no vinculantes, usted pidió mi dimisión y votó varias veces dimisión. Esa es la incongruencia del BNG. Por otro lado, efectivamente, esto de aquí no es vinculante, esta moción, pero lo que sí tratamos en esta moción es bueno, de dar, obviamente, repercusión a la discriminación de Galicia para que obviamente esta se reduzca. Entonces realmente se trata de eso, de alzar la voz, porque realmente esta persona sabemos que no va a dimitir, pero que sepa que Orense, el Pleno de Orense, le pide la dimisión por esas palabras y la próxima vez se mide, tanto en las palabras como esperemos también en las acciones. De eso se trata esta moción, que no son vinculantes. Dice que nosotros somos cómplices del Partido Popular en la discriminación de Galicia. Hombre, nosotros seríamos cómplices si nosotros gobernáramos o cogobernáramos en el Parlamento español, perdón, en el Parlamento gallego. Nosotros nos presentamos a las elecciones en el año 2016 y no tuvimos los suficientes votos, nos faltaron 2.000, hacían falta 10.800, tuvimos 7.000 y pico largos, bueno, faltaron 2.000, 3.000 votos. Entonces nosotros, si hubiéramos sido partido llave, le aseguro que Orense sería hoy la tierra más agraciada de Galicia en cuanto a inversiones. Si nosotros somos partido llave en la Xunta de Galicia, Orense tendría una lluvia de inversiones. Nosotros no somos partido llave, entonces no podemos hacer nada, con lo cual no somos cómplices. El tema de parchar, me hace gracia que usted diga que en el tema de, habló de que, dijo que una parchando viendo que ahora no sé qué es, luego hago memoria. En el tema de soterrar, nosotros hicimos aquí una moción para soterrar el AVE de la avenida Otero Pedrayo. Nosotros en aquel momento fuimos los únicos que alzamos la voz, ustedes se suman ahora al tema del soterramiento de la avenida Otero Pedrayo, nunca alzaron la voz en eso y me está diciendo que hacemos rampas mecánicas y ascensores en distintos puntos de la ciudad cuando realmente teníamos que soterrar la avenida Otero Pedrayo. Pero ¿qué tiene que ver una cosa con la otra? Vamos ahora mismo a hacer un ascensor en la Cruz Alta, que ustedes votaron en contra. Ustedes votaron en contra de las personas mayores de la Cruz Alta puedan ir en ascensor. Ustedes querían que fueran andando, ¿eh? En la Cruz Alta. Ahora mismo vamos a hacer una rampa mecánica que ya está en licitación, en fase de licitación, en la Carballeira. Ustedes votaron en contra de la Carballeira. Pero es que también vamos a hacer una rampa mecánica en la pasarela que va de la pasarela del río Miño al puente. Y ustedes votaron también en contra de esa pasarela. También votaron en contra de la rampa de Concordia. Pero también vamos a hacer un ascensor para que la gente vaya desde Progreso a la calle Concejo para el centro de salud que hay en la calle Concejo. Y ustedes votaron en contra. Y ahora me dicen, lo que habría que hacer es soterrar Otero Pedrayo. Pero una cosa no tiene nada que ver con la otra. O sea, Dios mío, una cosa no tiene nada que ver con la otra. No tiene nada que ver con la otra. Esa es la falacia que usted ha dicho, se llama falacia de conclusión irrelevante. Decir, oiga, oiga, ustedes no hagan rampas mecánicas, soterren Avenida Otero Pedrayo, es falacia de conclusión irrelevante. Además, quien tiene que soterrar Avenida Otero Pedrayo es la Xunta de Galicia, que es quien hizo una obra, se gastó 2 millones de euros en ponerla por arriba, a decentarla por arriba, que para eso non quedou moi ben, de feito non hai máis que ver que tiene césped artificial, y lo que tenía que haber hecho era soterrar, gastarse 10 millones de euros. Y no se gastó 10 millones de euros, hizo lo que es el tema barato por arriba y nos discriminó. Eso por un lado. Y luego usted también me dice, bueno, el tema de aquí, de pedir la dimisión, ya le he dicho eso. Y Y lo de parchear, recuerdo ahora lo que sé en la siguiente intervención. A continuación, creo que va a hablar el Partido Popular por 5 minutos. Es Flora Moura, portavoz del PP, cuando quiera. Ya hace 2500 años que Confucio dijo que cuando el sabio señala la luna, el necio mira al dedo. Y a pesar del tiempo transcurrido, más de 25 siglos, no ha cambiado absolutamente nada. Esta incalificable moción es el dedo que señala las palabras de la secretaria del Partido Popular de Galicia, reclamando que la alta velocidad tiene que ser una realidad en toda Galicia. Palabras, claramente, que fueron una simple metáfora para resaltar los incumplimientos en los plazos del Gobierno central sobre la llegada del AVE al resto de la comunidad. Y lo entendimos todos. No creo que nadie pueda discutir que el AVE está incompleto en Galicia si no llega al resto de las ciudades gallegas, al igual que Galicia está incompleta sin Ourense. Estoy segura de que en ningún caso se ha pretendido hacer de menos a Ourense y a los ourensanos, sino manifestar claramente la insatisfacción que provocan las continuas demoras y la falta de compromiso del Ejecutivo de Pedro Sánchez con Galicia. Este es el verdadero problema, el quid de la cuestión. Esa es la luna a la que hace la referencia el proverbio oriental, pero que aquí no interesa ver. Por eso, aquí lo que se interesa es centrar el debate en cuestiones que carecen de interés, porque nosotros seguimos esperando a que ustedes, señores del Partido Socialista, cumplan los compromisos que tienen con esta ciudad, que liciten, que adjudican y que construyan la estación de ferrocarril que nos deben a todos y que pongan en funcionamiento los trenes comprometidos. Si hace el favor, se calla usted, porque yo a usted no le he interrumpido cuando ha hablado. Vale. Por supuesto que mientras enfocamos ese dedo sin ver la luna, gracias al oportunismo político del grupo del señor alcalde, otro grupo, señores del Partido Socialista, que son ustedes responsables de los incumplimientos con Ourense, asisten felices a este espectáculo, porque ustedes siempre están más preocupados de subir a sus atalayas particulares, desde donde divisar cómo el Partido Socialista no se preocupa ni un ápice de Ourense. Mire, si ustedes se encaramaran a las azoteas del Ministerio de Fomento y de Adif para reclamar lo que se nos debe a los ourensanos, al menos serían ustedes útiles para la ciudad. Pero ni con esas. Ustedes prefieren hacer de comparsa dun alcalde al que denostan y desprecian, y lo hacen con ese seguidismo blanqueador que de vez en cuando nos muestran. Mire, ustedes, que el señor alcalde usa el pleno para traer aquí un debate banal, totalmente estéril y surrealista. Pues va usted, el Partido Socialista, y registra una enmienda para subirse al carro del espectáculo. Eso sí que es lamentable. Pero mire, en cuanto al señor alcalde, que es el proponente de la moción y que le ruego que me escuche cuando sea posible, ya se lo dije una vez y se lo vuelvo a repetir, que gobierne y se deje de juegos, que deje de intentar asaltar casas ajenas y deje de reclamar un respeto en el que usted ha convertido un modus operandi de faltas de respeto constantes y continuas y reiteradas. Mire, usted tiene Silencio, faltas por favor. de respeto contra las concejalas, también contra algún concejal, pero eso es mucho menos, contra funcionarios, contra medios de comunicación, contra sindicalistas, contra dirigentes vecinales, contra representantes del mundo cultural, contra los placeros y contra todo aquel que le pilla con un día cruzado. Lo hemos mostrado siempre respeto al señor alcalde, se lo decimos aquí, no por su persona, que también, aunque a veces cuesta, sino por la institución a la que representa. Dicen los que trabajaron con usted que a usted le gusta mucho vivir en el caos, que en ese caos es usted muy feliz. Allá usted y su conciencia. Y, por cierto, a Ourense no se la defiende con mociones no vinculantes que buscan el titular fácil. A Ourense no se la defiende haciendo estas tonterías. A Ourense se la defiende exigiendo a las administraciones que cumplan los compromisos adquiridos. Se la defiende forjando una cooperación institucional tan necesaria para que despeguen proyectos estratégicos. A Ourense se la defiende trabajando con honestidad y diálogo constante con los vecinos, sin generar los bochornos informativos a nivel nacional. Por supuesto que votaremos no a esta moción, pero con esa enmienda incorporada, oportunista y surrealista. Y me quedan 30 segundos para recordarle al señor alcalde que la Cenicienta acaba siendo princesa y que ese vocabulario que usted utiliza en esa enciclopedia llena de frases que no debería haber pronunciado nunca, lo de Cenicienta y agraciada dice mucho de su subconsciente. Debería usted replanteárselo y hacer una buena crítica. Muchas gracias. Vale, entonces la Cenicienta acaba convirtiéndose en princesa. Entonces Orense, por arte de magia, va a tener las mejores infraestructuras del mundo en 2 años. Decir antes lo que decía del señor BNG, el señor Luis Seara, que decía que nosotros hemos preferido parchear el hospital que hacer uno nuevo. Obviamente quien decide es la Xunta de Galicia. Nosotros somos quienes más reclamamos inversiones para Orense y, desde luego, si no van a hacer un hospital nuevo y van a hacer un nuevo ala de 55 millones de euros, pues obviamente nosotros nos alegramos de que hagan algo a nada. ¿Qué queremos? Queremos lo mismo que los demás, queremos unos hospitales nuevos y flamantes. Pero si no lo van a hacer y van a hacer un ala, pues hombre, bienvenido sea el ala. Y ahí negociamos muy bien el tema del IBI y obviamente el Concello de Orense va a poner el 10% de esa inversión para que se haga cuanto antes. Una obra ya está licitada, adjudicada, la ganó una empresa orensana y que se va a empezar a hacer. Muchísimo mejor eso que las instalaciones que tenemos. Por otro lado, eso lo de soterrar. Por otro lado, también antes María Dibuja creo que también cometió un fallo diciendo el grupo de los no adscritos. Del mismo modo que antes no sabía cuándo presentar las mociones, que la siguiente que le toca es en agosto, decir que los no adscritos no son grupo, ¿vale? Entonces, también es importante esto también. Le habló el subconsciente, igual que le habló a Paula Prado, diciendo o AVE chegou a Ourense, pero non a Galicia. Es cuando el subconsciente realmente te está diciendo lo que crees y lo que realmente ahí denota muchísimas cosas. Bueno, vamos ahora con esta moción del Partido Socialista, por favor. Esta moción, perdón, es de Democracia Ourensana y ahora hay una enmienda del Partido Socialista a esta moción y va a hablar el señor Rafael Rodríguez Villarino por espacio de 5 minutos. Cuando quiera, señor Villarino. Sí, bueno, esta é a moción ademais das sorpresas, non? Porque que antes de marcharse o señor Araujo xa manifestou a mesma posición que ten o Partido Popular, que parece que estamos gobernando o Partido Popular e a Democracia Ourensana, non? É unha cousa moi curiosa, é que facemos mocións a medias, que isto é unha cousa realmente sorprendente, non? Bueno, de verdade, tócalle o papel, dáselle ben de facer de Doberman do Partido Popular, señora Flora Moure, o mesmo que se lle daba tamén a señora Paula Prado, que tamén hasta que houbo un pequeno problema ca Pokémon, entonces botouse un poquillo para atrás. E despois tamén o señor Miguel Tellado, que cumplen todos exactamente a mesma función. E dáselle ben, e dáselle ben, disfrútea. Mire, todo empeza con unha frase que é o AVE chegou a Ourense, pero non a Galicia, con unha intención básica, que era a mesma que trae vostede hoxe, que é a de atizarlle ao Estado, pero sen importarlle, porque é deliberado, meter a Ourense no saco. Non lle importou en absoluto, e a proba que non lle importou é que dende aquela ata hoxe a señora Paula Prado e o señor Miguel Tellado tuveron todas as oportunidades do mundo para pedir disculpas. Todas. Unha frase desafortunada, lamentamos o dito, non volverá a ocurrir, pero non pasou así. Cando lle preguntei ao señor Baltar, presidente da Deputación Provincial, que opinaba desto, el trasladou algo moi distinto ao que di vostede, totalmente distinto. Dice que sinte, e dice o mesmo que calquera persoa que vexa estas declaracións, o mesmo. E creo que non entendeu para nada de atizarlle ao Partido Socialista. Creo que entendía claramente que é unha frase desafortunada. Pero despois procedeu a afear a moción de Democracia Ourensana e dixo unha palabra clave que a linguaxe é moi importante. Dixo, dou liberdade ao grupo municipal. Por fin teñen liberdade. Cando estaba o señor Jesús Vázquez marchouse porque non había, ahora parece que vostedes teñen liberdade. Entonces, si eso é así, procedan que teñen moitas liberdades que levar á práctica e son vostedes corresponsables absolutos deste goberno, do que forman parte, e que lle está dicindo claramente algo que é moi importante, que é, oiga, teñen vostedes que pedirlle, neste caso, a unha persoa que é a presidenta do Partido Popular en Galicia. Non é unha persoa calquera, eh? Bueno, perdón. Secretaria General del PP. Bueno, secretaria Xeral do PP, temos o secretario xeral, ademais, a nivel territorial, de organización territorial en España, que tampouco é moco de pavo, dúas persoas de peso no Partido Popular. Pero hai unha palabra polisémica que me resultou moi curiosa cando vostede dixo, señora Flora Moure, ante estas declaracións, dixe que parecíalle un comportamento triste do alcalde. Entonces, eu pregúntome cal destas catro acepcións se refería a vostede. Un é que é unha persona apesadorada, non? Pobre, que dixo esta cousa, non sei se se refería a que temporalmente o dixo por eso, ou se era un rasgo de personalidade, non? Que é un tipo triste, que por eso dixo isto, ou se non, que é algo que lle produce a vostede dor moral, ou que é algo miserable. Entonces, o las cuatro a la vez, podía ser. Pode ser, pode ser. Pode elixir, non? Ten catro opcións de resposta que elixa. E dixo despois que estaba sorprendida porque Jácome ya está en campaña, o sea, pillouna por sorpresa. Realmente, vostedes van a empezar a campaña en xullo, el adiantóuselles. Entonces, claro, o curioso de todo este é o paradoxo de DO, que eu lle chamo así, que de repente DO oi unhas declaracións e dase conta de que non se completa a G31. Metémonos en política autonómica, non de cidade. Non fai a G31, a autoestrada de Celanova a Portugal, dase conta ahora o señor alcalde. De que están inconclusas permanentemente as obras do Chúo, vaya, vaya. De que hai un pendello donde tiña que haber unha estación de autobuses na intermodal de Ourense, de que non hai ambición co Otero Pedrayo, de que está sin facer a senda de Reza. Dase de conta de todo eso vostede, con estas declaracións, é algo iluminativo, non? Pero ademais despois hai máis cousas das que se esquece, porque había un ecobarrio na Ponte que desapareceu, non se sabe que foi del. Hai un centro para persoas con discapacidade que está paralizado, que tamén podía empezar a darse conta desas cousas, porque vostede entra en política provincial, autonómica e local. Entonces, dese conta de todos, non? E despois dese conta tamén dos erros compartidos. Dúas prazas de abastos que deberían estar abertas, unha beira rúa na Ponte que debería estar arranxada, porque según parece, ahora vaise facer cargo tamén a Xunta de Galicia. A ver, pudo haberse dado conta de todo, e pide unha única dimisión. Non pide romper un pacto de goberno, nin pide outra cousa, nin pide a outra dimisión, que é algo sorprendente, porque o mesmo que dixo a señora Paula Prado, repetiuno o señor Miguel Tellado. O que pasa é que creo que foi con el con quen pactou o pacto co Partido Popular. E eu non sei se están negociando pois algún tipo de pacto continuo, indefinido, posterior ás seguintes eleccións. Entonces, home, Miguel Tellado, aínda que non está en Galicia, pois ahora ten máis peso, non? Entonces, claro, nós propoñemos completar ese acordo, porque, a ver, o que non ten sentido é que se unha persona fai unhas declaracións e vostede lle pon unha pena, resulta que outra persoa que di as mesmas declaracións e as repita, vostede o exime. Que como é muller, sí, como el non é muller, non, ou simplemente é falta de coherencia. Nos vamos a completar, non? É dicir, pide a vostede a dimisión de todos os responsables. Entonces, bueno... Torbi, pedimos la dimisión Urbi e Torbi. Hai dous. Urbi e Torbi, todo el mundo, hai dous que deberían pedir disculpas. Mire, debería de dicirlle, collan o tren... disculpas no. Collan o tren, veñan hasta aquí e pidan disculpas. E dimiten, si queren. Pero bueno, dese conta... Que veñan andando. No, bueno, fixeron un tren, non llevamos a exixir máis. Bueno, seguirei no meu segundo turno, que hai moito que falar aí. Moi ben. Bueno, vamos antes de empezar el segundo turno, comentar varias cosas. Por un lado, el hecho de que usted diga que yo pido la dimisión de Paula Prado y no del señor Tellado, que soy misógino, decir eso, que tengo, es realmente, yo creo que es una acusación, escúcheme, es una acusación, yo creo que flaco favor le hace usted a la lucha de igualdad de las mujeres cuando usted dice estas palabras, porque es lo de aquello de que viene el lobo, que si tú anuncias siempre que viene el lobo, cuando realmente viene el lobo, pues nadie hace caso. Bueno, pues usted lo mismo. Si usted, por ejemplo, dice que todo es machismo o que en este caso hay un acto de misoginia, cuando realmente no hay base ninguna, una acusación falsa, pues realmente cuando realmente luego la haya de alguna persona, eso va a perder fuerza, porque mucha gente va a decir, va, son afirmaciones gratuitas del Partido Socialista como haga siempre. Entonces yo creo que, número uno, es una acusación obviamente falsa y fuerte que usted hace, y segundo, flaco favor le hace usted a las mujeres banalizando de esta forma llamar misoginio a cualquiera en cualquier momento. Creo que flaco favor le hace a la lucha por lucha de igualdad. Por otro lado, me decía que nosotros nos hemos dado cuenta ahora de la discriminación debido a estas palabras del Partido Popular, que nos acabamos de dar cuenta de la discriminación a Galicia y a Orense. Hombre, nosotros creo que el Partido Democracia Orensana del año 2001 nació por la discriminación de Orense y nosotros llevamos años diciendo que Orense es la cenicienta de Galicia. No sé por qué dice usted que nos acabamos de dar cuenta. Es decir, quien realmente ha denunciado la discriminación... Mire, recuerdo que una vez ya incluso con su predecesor, el que fue detenido por la operación Pokémon, que salió esposado, el señor Paco Rodríguez, estaba yo ahí sentado y yo le decía, esto es increíble, las mociones, dependiendo de si son de favorecen a Santiago o a Galicia, el PP y el PSOE votan a favor dependiendo de cómo defienden a su partido. Es decir, desde el año 2011 que yo llevo sentado aquí, Democracia Orensana está aquí en el 2011, y en concreto yo era concejal ya en el año 2011, las mociones aquí se votan a favor o en contra, no de los intereses de Orense, sino del partido. Por ejemplo, ustedes, el Partido Socialista, siempre votan a favor del PSOE porque defienden antes el PSOE que Orense, y el Partido Popular igual. El Partido Popular defiende antes al PP que a la ciudad de Orense. Bien, respecto a lo que luego me decía antes, que decía Flora Moure, oiga, usted no sabe que la Cenicienta acabó al final siendo princesa. Mire, sinceramente, cuando hay Golpes entre el PP y el PSOE, quien pierde casi siempre es Orense. Y desde luego no sé del PP y el PSOE quién va a hacer de príncipe o princesa, pero me parece que ninguno y que la Cenicienta se va a quedar en Cenicienta como no se rebele. Y esa es la realidad. Después, respecto a este tema, le pediría, tengo aquí, anoté también otra cosa que dijo, pero lo anoté a prisa con mala letra y no entiendo lo que es, así que no puedo decir, no le puedo contestar. Era mejor hacerlo en el ordenador. Es que no entiendo ni mi propia letra. No entiendo ni mi propia letra. Y luego otro tema que le voy a decir. Mire, nosotros entendemos que aquí hay que afinar muy bien el tiro y nosotros esta moción lo que queremos hacer es pedir la dimisión de Paula Prado del Río, que es secretaria general del PPD en Galicia y además viceportavoz, y aparte de eso obviamente está en parlamentaria, no del Estado español, sino del Parlamento de Galicia, y pedimos esa dimisión y nosotros le pedimos que retire usted la enmienda que haga, que no nos pise las mociones, porque nosotros queremos afinar el tiro hacia Paula Prado del Río, queremos afinar el tiro y le pedimos que retire esa enmienda que hace. Si no retira esa enmienda, nosotros entonces vamos a retirar la moción porque no queremos que nos la pise. Bueno, señora de BNG, le toca hablar 4 minutos. No va a hablar. BNG no quiere hablar, que dice que no quiere debatir más en este tema, y ahora va a hablar Flora Moure del Partido Popular, 4 minutos cuando quieras. Flora Moure no quiere hablar más, este tema se acabó. Ya ha dicho todo lo que tenía que decir, no tiene nada más que decir, el bloque también, se plantan y ahora el último turno es para el señor Rafael Rodríguez Viñino del PSOE, cuando quiera. Bueno, deféndese moi mal da acusación de misoxinia. Fatal, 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 fatal. Pero mire, é verdad, é normal, porque vostede é un misóxino. Entonces é normal, é normal. Por outra parte, bueno, non responde de ningunha maneira a por qué, facendo as mesmas declaracións, non pide a dimisión do señor Miguel Tellado. Non nos responde. Debería facelo. É máis, dice que vai a protexer ao señor Miguel Tellado quitando unha moción si nós non retiramos a nosa emenda de adición. Sí, acaba de dicilo. A ver, aquí algo non entendemos aquí, era algo, igual non entendín ben. Bueno, en calquera caso, mire, máis alá de todo isto, isto ao final é unha consecuencia todo de un pacto en fraude moral. Un pacto en fraude moral. E un pacto en fraude moral é aquel no que as dúas persoas que pactan traicionan os seus votantes. E un pacto en fraude moral non se sustancia nun xulgado, senón que é na rúa, sabe? O boletín oficial da cidadanía é a rúa. E a rúa, cando hai un fraude moral, dirá a súa sentencia. E a súa sentencia vai ser un rexeitamento social de todos aqueles que ahora mismo están nesta terra queimada, que é froito de un concello donde hai dúas forzas que están gobernando do modo máis absolutamente contradictorio que pode haber con respecto aos seus principios. Entonces, este non é máis que unha plasmación de ese efeito. Nós o único que fixemos é dicir: oiga, efectivamente, estas persoas que todo o mundo coinciden que danaron a imaxe de Ourense porque non lles importou facelo, si con elo atacaban ao goberno do Estado, pois estas dúas persoas que veñan aquí, e mire, nos, con que non nos fai falta nin que dimitan, con que pidan desculpas, con que digan "lamentamos o dito", valdríanos, pero a día de hoxe non o fixeron. E se non o fan, pois nós o que pedimos é que se neste consistorio se acorda a dimisión de un deles, que se acorde a dimisión dos dous que fixeron o mesmo, nin máis nin menos. Bueno, primero, si usted cree que basta con que pidan perdón, pues hombre, podía haber hecho la enmienda y decir eso, que pedían perdón, pero en la enmienda usted no dice eso y ya que hizo la enmienda. Luego nos dice que nosotros somos cómplices de este tema y entonces también le podría decir yo a usted que usted del año 2015, su partido, al 2019 fueron cómplices de que el Partido Popular gobernara la ciudad de Orense y no hiciera nada del año 2015 al 2019 porque el Partido Socialista nunca quiso echar al Partido Popular del gobierno. Con lo cual, ustedes fueron cómplices, escúcheme, ustedes fueron cómplices del Partido Popular del año 2015 al 2019 porque nosotros pusimos mil veces proposiciones para expulsar al Partido Popular del gobierno y ustedes siempre dijeron que no de la mano del señor Barquero. Con lo cual ustedes también fueron cómplices, su partido, del 2015 al 2019. Y respecto a lo de llamarme a mí misógino, pues bueno, es como si yo también digo: usted es un nazi o es un machista. Es una afirmación gratuita que se pueden repartir, como se dice vulgarmente, pódense repartir hostias por a quen queira, ¿no? A partir del mismo modo que el papel. Ah, es demostrable. ¿Y usted cómo lo demuestra? Mire, voulle demostrar, creo demostrar. Sí, claro. Cantas concelleiras ten no seu grupo? ¿Qué tiene que ver eso? Donde están? Pues dimitidas, ahí tiene a dos, ahí tiene a dos tránsfugas. Yo que culpa tengo que las tránsfugas sean mujeres? Dice cantas concelleiras teño no meu grupo, hombre. Eu que culpa teño que dúas tránsfugas sean mulleres? Por que pide a Eu que culpa teño? Por que pide a dimisión dunha muller e non dun home que fai as mesmas Porque foi é a responsable, pero é a que primeiro dixo as palabras, é a responsable en Galicia, no Parlamento, claro. ¿Qué pasa? Que después los demás van repitiendo las palabras de Pablo de Prado, hay que ir pidiendo a los demás. Porque Quien realmente pronunció ataca a sindicalista non ataca a un sindicalista. Quien respondió fue Pablo de Prado. Quien dijo esas palabras fue Pablo de Prado. Seguimos. Seguimos. Bueno, seguimos. A continuación. Entonces, retiran la enmienda, por favor. No, de ninguna maneira. Qué vergüenza, qué vergüenza, qué vergüenza, no retirar la enmienda, bueno. Qué vergüenza. Bueno, pues entonces retiramos la moción y no se vota. Entonces se retira la moción y pasamos al siguiente punto del orden del día, que serían ruegos y preguntas. Entonces vamos a empezar ya con ruegos y preguntas y empezamos, por favor, por los no adscritos. ¿Ninguno? Sí. Por favor, Laureano Bermejo, un ruego o una pregunta, cuando quieras. Tengan silencio los demás, por favor. Sí, me gustaría hacer un ruego y solicitar que desde el Ayuntamiento se podría buscar un acuerdo con Adif para buscar una solución al tremendo sol que están pasando los taxistas allí en aquella campa que tienen. Yo sé que está prevista una cúpula, una marquesina y que Adif pues pone impedimentos, pero es que o entre el sol en verano o la lluvia en invierno, los pobres lo pasan fatal. Bueno, pues como sabe usted bien, Adif depende del Estado español, tiene ahí el Partido Socialista y son ellos los que tienen que mover pieza, que a nosotros no nos hace mucho caso. Tengan en cuenta que con Adif estamos todavía esperando que hacer el paso de el primero que se va a hacer, que ya es de Barrocanes, aparte de Tarascón, y estamos esperando que no se hace. Y entonces, de momento, sí continúa la discriminación del Estado español con Orense. Bien, BNG, por favor. Ah, María Dibuja, un segundo. Me encanta, no es misógino. Nosotros queremos saber que nos digan, que nos informen a la oposición en qué momento se encuentra la denuncia por acoso que ha sido presentada por la intendente jefe del Concello de Ourense. Queremos saber, queremos saber cómo está ese expediente. Se está tramitando, Josepa. A continuación, BNG, cuando quiera. Sí. Ben, que a chegada das altas temperaturas volve estar de actualidade, desgraciada actualidade, a situación na que se atopan moitas dependencias administrativas do Concello. Silencio, por favor. Si quieren, vayan a hablar fuera. Moitas deficiencias que non imos enumerar, pero entre as que destaca a falta de elementos de climatización que permita ás traballadoras e traballadores desenvolver o seu traballo nunhas condicións mínimamente dignas, bueno, ademais de cumplir a normativa relativa á prevención de riscos laborais. E a pregunta é que medidas van a adoptar para paliar María, esta situación. Del tema da climatización, pues sí, se van a instalar próximamente, creo que aquí en el registro, y además, y no sé, se está ya con ella. Siguiente pregunta, por favor. A seguinte pregunta é para o señor Pumar. Que sabemos da persoa accidentada outro día na Burga pola caída da árbore? Sí, Pumar. Sí, habla Armando también. Sí, yo lo dije en junta de área, es decir, que fue unas lesiones leves y en este caso fue Armando Ojea a visitarla a la residencia. Entonces, bueno, pues estuvo un día en la residencia y ya todo bien, ¿eh? Bueno, a ver, yo fui a visitar a esa persona al hospital. Estaba pues siendo tratada por los médicos. Estaba previsto, según me dijo uno de los médicos, que se marchase para Málaga, para su casa, en una ambulancia y todavía pues no totalmente pues recuperada, pero que se marchara el lunes. Y ella pidió si el Concello podía hacerse cargo de que una persona conocida viniese a estar con ella. Yo le dije que sin problema ninguno, que ya buscaríamos la manera. Esa persona vino, está alojada en un hotel próximo para que pueda estar con ella, acompañarla. El propio equipo médico dijo que era una cuestión bastante favorable para su recuperación. Lo que pasa es que esa persona, después de estar allí ingresada, se contagió de otra cosa y no sé si hoy, porque tendré que llamarla, pero bueno, que no pudo marcharse en el momento previsto, pues digamos porque se sumó alguna otra circunstancia desfavorable, pues que la hizo permanecer allí. Hoy no la llamé todavía, no llamé a la persona que la cuida, que es con quien hablo, Y estaba previsto que se fuera en una ambulancia, pues en cuanto pudiera, pero bueno, ahora mismo ya te digo, estoy pendiente de ver si se puede marchar, pero bueno, se prolongó su estancia pues por un motivo pues inesperado. De todas formas, ella en ningún momento, pues, no sé, criticó nada del Concello. Dice que, bueno, yo no sé si ella pues terminará, pues es cuestión de ella, exigiendo algún tipo de responsabilidad, pero en la relación con el Concello pues siempre nos ha agradecido la atención que hemos tenido con ella y toda la colaboración que le estamos prestando. Decir que fue complicado encontrar alojamiento para la persona que la vino a visitar porque no había prácticamente ningún hotel que tuviese los días consecutivos susceptibles de ser contratados. Entonces, incluso hubo un día que tuve que alojarla, bueno, tuve que gestionar el alojamiento en un hotel distinto porque aquel día no había en el otro y luego fue al otro, bueno, total, que esa persona pues estuvo perfectamente en contacto conmigo y confío pues que en poco tiempo, si no es ya hoy, que eso todavía no lo sé, pues pueda volver a Málaga. También le dije que cuando estuviese recuperada, pues que el Concello le invitaría a venir a pasar aquí un día o dos a cuenta de la cuenta de protocolo del Concello. Nada más. Sí, un rogo. Señor Pumar, dixo vostede que foi, bueno, un accidente leve e que se foi o día seguinte. Mire. Sí. Atenda, atenda, atenda. Mire. Fractura de clavícula, fractura de dúas vértebras, fractura dunha costela. Está a día de hoxe ingresada, efectivamente, por unha cuestión que non ten que ver estrictamente con iso. Tuvo un problema de saturación e estuvo a piques de ter un neumotórax. O sea, e vostede como pode dar esa información? O sea, un feito que ten que ver coa súa concellería e trasládanos aquí que unha persoa que tivo un accidente leve e que se foi o día seguinte. Home, parece a verdad, unha burla, non? E, efectivamente, a única persoa que foi a vela foi o señor tenente alcalde Armando Ojea. Paréceme, desde logo, Cuarto vamos, punto, por favor, señor Seara. De risa, non? A outra cuestión ten que ver, íbamos a plantexala o martes na Xunta de Área de Seguridade, pero, bueno, dado que nos chegou un informe no día de onte, pois quero plantexarlle tamén unha cuestión ao señor Ucha, que está aquí, non? E ten que ver pois con toda a polémica xerada a raíz bueno, do Rally de Ourense e no informe que se nos pasou dase unha explicación que nós, bueno, podemos aceptar a respecto das dúas persoas que estaban no balcón. Bueno, o relato que se dá, insisto, pode resultar aceptable, pero é curioso porque o xefe da policía di que el non autorizou a ninguén a subir ao tellado. E digo tellado, non terraza. Digo tellado, non terraza. Digo tellado porque para acceder a ese tellado hai que acceder en unhas determinadas condicións, tal e como fixa o Gabinete de Prevención e Riscos Laborais. Vostede dixo, ademais, nun relato cada día máis surrealista, que ali había persoas que eran expertos en drons. Bueno, eu non sei se todas as persoas que había ali eran expertas en drons. E a pregunta primeira é: os expertos en drons presentaron o seu proxecto de riscos laborais ao Concello para poder estar ali? No, es que, a ver, tema de riscos laborales non depende de seguridade, senón de servicios xerais, creo. En todo caso, non é preciso. A afirmación que fai de que o xefe da policía. Non o autorizou, evidentemente o xefe da policía non era, como ben dixa no seu escrito claro, o responsable nese momento, sino que estaba ali disfrutando do seu tempo libre. Efectivamente era un inspector o que estaba ao mando e eu mesmo. Estábamos no edificio, somos os que evidentemente o temos que autorizar. Pero que máis zona segura vai haber que unha zona que é zona de seguridade a que se accede por unha escaleira de seguridade, que non hai outra. Gracias. Quinta pregunta, por favor, ruego. É unha zona de seguridade para vostede. Es la quinta pregunta, es la quinta. Es que está haciendo muchas preguntas. A súa deducción é a zona a que hai que acceder en caso de incendio no edificio. Con eso creo que é bastante. O sea que se esa non é a zona segura... Queda última, a derradeira. E a sexta e última derradeira, efectivamente. Aí vai, como di a canción, aí vai a derradeira. Dado que o inspector da policía di que el non autorizou a ninguén a subir, esas persoas estaban coa súa autorización no tellado nesa zona segura. Sí, por suposto, camiña e cada resto de policías que estaban no edificio de servicio e outros que non estaban de servicio que estaban ali arriba na mesma azotea. Moitas gracias, señor Luis Seara do BNG. Vamos entón ahora xa. Disculpe, PSOE, poden facer un máximo de seis intervencións, tanto sean rogos como preguntas. Vamos a empezar, por favor, con Concepción, cando queiras. Baixa o micro, sí. Baixa o micro. A todas y a todos. Baixa o micro, que se oye mellor. Sí, bueno, no, porque igual lo asusto como la última vez, mejor que hablemos bajito. En primer lugar, pedir algo que ya hemos pedido en Xunta de Área, pero como no tenemos una respuesta clara, lo volvemos a preguntar ahora. Es cuál es el tiempo de espera para los usuarios para acudir a la primera cita con la trabajadora social en las UNIS. Pues, Vale. Perfecto, es Eugenia. Y en segundo lugar, segunda pregunta. Es para cuándo el equipo de gobierno, el alcalde y la concelleira van a dar cumplimiento a su compromiso de ayudar al 50% en la sede de la Asociación contra el Cáncer. Bueno, va obviamente en los convenios, que yo sepa, ¿no, Eugenia? Es para la reforma, claro. Para la reforma, así como el año pasado no. Yo se lo... Sí, creo que vamos a dar una subvención a la entidad. Entra en la subvención competitiva. Sí, desde claro. Servicios Sociales ya se lo habíamos explicado a la anterior presidenta y a Germán, el nuevo presidente, también el año pasado. Desde Servicios Sociales, ni para el cáncer ni para otra entidad, podemos hacer un convenio para una infraestructura, para una que no es nuestra, que no es nuestra. Podremos hacer un convenio para una acción social, para un convenio de carácter social, pero no para una infraestructura. A ver, no, a ver, el dinero, porque ese tema que es un tema que llevé yo personalmente. No, perdón, ya hizo la pregunta. Es un tema que llevé yo personalmente. Es decir, nosotros le hemos hecho una ampliación de la aportación anual tremendamente considerable, obviamente es porque sabemos además que este año tienen que afrontar esa reforma, pero no le vamos a dar en concepto, es decir, el dinero va a ser el mismo, pero no en el concepto. Ya está. Claro, hombre, claro. Ya del año pasado, lo inauguraron hace 2 o 3 semanas y nosotros le vamos a dar una subvención considerable, una donación considerable, pero no por el concepto de la reforma, aunque obviamente tiene que ver también con la reforma, porque han aumentado obviamente el gasto este año. Bueno, la Diputación que haga sus deberes y nosotros los nuestros. Bueno, ahora la Diputación para usted es ejemplo, ¿no? El señor Villanueva la critica y ahora es ejemplo a seguir. Nos pone de ejemplo a Diputación. Nos pone de ejemplo a Diputación. Pues dígale a este señor que no critique, dígale a este señor que no critique. Es increíble, macho, es increíble. Que xentiña ter detrás, Villarino. Bueno, tercer tema. Sí. Sí, seguindo o fío do señor Luis Seara, eu quería saber a opinión do señor Termucho, que nos informe do que din os informes para o conocimento público sobre que a quen permitiu vostede a entrada na azotea E se destas persoas que vostede permitiu ou permitiu quen fose a entrar na azotea da Policía Local o día do rally, se atopaban menores de edad, que usted dígame que eso non foi así ou simplemente descárteme esta opción. Sí. É a primeira pregunta, van a ser as tres máis ou menos sobre o mismo tema, pero bueno. A ver. No, perdón, aí hai dúas preguntas, é dicir, primeiro sobre a identidade dos mesmos e si había menores. Menores, sí. Entendo que son dúas preguntas. Bueno, ou tres ou catro, é igual. Non, igual non é. Porque dun xeito sálelle a cento e algo euros a pregunta e do outro sálelle a menos. Porque usted bota todo máis fora. Ven aquí ler unhas preguntas, polo menos, a ver, pero, polo menos preocúpese de que entenda as preguntas que fai. Mire, pregúntame si pode indicar o número de personas, non? A cantidad, máis ou menos, Sí, a que non? autorizou usted todo eso, sí. A cantidad, sí, ya podo decir. Sí, máis ou menos, sí, ya podo decir. Quere que lle sea máis concreto? Quere facer outra pregunta máis? É dicir, pódeme decir cantas? É que polo menos faga ben as preguntas, home. Xa que llas dan escritas, home. A ver, quero saber cantas personas foron. Pois aproximadamente a azotea subiron unhas 20 e algo personas ao longo de unha hora e media aproximadamente. Claro. Vale? Sí, 20 e algo, non sei exactamente. Efectivamente, señor Villarino, 20 e algo, efectivamente, no, non as contei, non dixen, a ver, unha, dúas, tres. Claro, faille gracia. A vostede, señor Villarino, o que lle preocupa é a identidade, non a seguridade da xente. Dígao claramente. A ver, señor Villarino, dígao claramente, deixese de rollos. A ver, vostede xa se retratou nos medios. Diga claramente, por favor, Ucha, di que estaba esta persona. Di nome e apellidos. Xa o dixen. Mire, non ten máis que entrar Ya está. outra vez no meu Facebook e ver o vídeo donde está todo aclarado. Víronos 600 personas en 24 horas. Bueno, ¿Eh? siguiente, ya está. Contestaste a las dos. Entonces, a resposta é pública. E como é pública, o señor Xara Atena, vostede tamén a ten cando queira, non ten máis que lela. En vez de irse de Ourense, quédese un pouquiño e preocúpese un pouquiño polo Concello. Se había menores, tamén está respostado, porque sí, creo que unha rapaza concretamente, a que viña en cadeira de rodas, sí que era menor, pero a verdade é que non lle preguntei a edade, nin si era heterosexual, nin si era do Madrid ou do Barça. Eso queda para fascistas como o que está falando ahora cando lle están respondendo, é que está masticando continuamente. Ai, sí, non sabe, non sabe. Teña un pouco de respeto, señor Villarino, teña un poquiño de respeto que... En Bueno, fin, y ahora ya sí, está. sí, señor Villarino, este é o nivel. Este Vamos é o al nivel. siguiente. Dos preguntas máis. En fin. Quedan dos preguntas máis para el PSOE. Eran tres, pero bueno, en todo caso unha máis xa Unha o máis. Sí. Veña, a min tamén. Non, vamos a facer unha cousa. Vamos a pasarlle a pelota ao señor alcalde que diga se lle parece correcto o que pasou ali e que si vai a tomar algún tipo de medida ou acción política co A seu ver, concelleiro de sobre Seguridade. un tema que tengo que contestar antes, sobre el tema de que dijo antes Concha, de cuánto es el tiempo medio de espera en el tema de sociales, decir que nosotros en este mandato, lo medido no es opinable, hemos multiplicado por tres o por cuatro el número de funcionarios que atienden ese servicio. Entonces, imagínese, si el tiempo de espera es largo, imagínese cómo tendría que ser cuando estaba el PSOE gobernando. Eso por empezar. Después, respecto a este tema, decir, no, pues si nosotros vemos que hay alguna irregularidad, pues tomarán medidas. Por el momento está la persona encargada es el señor Ucha y me dice que está todo correcto y nada que decir al respecto. Está todo correcto, nada que decir. Bueno, nada más, ¿no? Pues se levanta la sesión. Cando queiran vir tomar uns gin tonics á terraza, poden vir. Ah, sí, queda una, sí. Pero pensé que habían acabado ya, vale. Como dijo el señor Javier Rey, da igual y tal, vale. Entonces, por favor, Juana Jeitos, por favor. Perdón, Juana Jeitos. Gracias, señor alcalde. Bueno, esta va a ser otra pregunta para el señor Ucha. La situación de los bomberos de Ourense llegó a una situación límite y el Grupo Municipal Socialista queremos saber por qué no cobran o no cobraron aún las horas extras devengadas desde el año pasado. Y además, si es cierto que los vehículos de bomberos siguen durmiendo a la intemperie porque no hay espacio donde meterlos, ya que no se sabe nada de las cocheras. Entonces queríamos saber. Vale, va a contestar el señor Ucha, pero decir que los bomberos no han llegado a ninguna situación límite. Es decir, ahora mismo, antes, estaban a veces en rotación en los turnos equipos de seis bomberos, ahora hay equipos de 11 bomberos, hemos aumentado la plantilla un 20%, cosas que ustedes no hicieron cuando gobernaron, nosotros hemos aumentado la plantilla un 20% y además se le ha reconocido todo lo que son digamos, los pluses de festividades que tenían, que hecho por ustedes, que estaban sin reconocer. Y ahora lo que sí tienen es que una vez reconocidos esos pluses, tienen unos atrasos que vamos con retrasos en los pagos, por cómo funciona obviamente el ayuntamiento, que estamos cambiando esta maquinaria está oxidada. Pero decir que ustedes, que tenían pocos bomberos y que no reconocían los pluses, que nos digan que ahora están en situación límite y que están mal, es que es el colmo. Señor Ustedes, Jácome, que lo digan ustedes. Señor Jácome, Y ahora ¿cuándo va el a tener? señor Ucha, si quiere decir algo más. Señor Jácome, ¿cuándo va a tener Cuando quiera. Nada, no, es que no hay nada más que aportar. Es decir, los coches, hemos incrementado el parque móvil y evidentemente en algún sitio tienen que estar. A intemperie, en ningún momento están a la intemperie porque están en una carpa habilitada precisamente para ello. Evidentemente es el sitio más cercano y es el sitio en el que tienen que estar, non hai outra. Oiche, aínda que durma en intemperie tampouco pasa nada. Que é un coche, señora. Moitos autobuses cocheras están ao aire libre. En Amiens, Francia, que fuimos nosotros allí a ver cómo funciona el sistema de autobuses, pues los 200 autobuses están todos a la intemperie, los 200 de Amiens, Francia. Señor Armando Gea tiene algo que decir. El señor teniente alcalde tiene algo que decir antes de acabar el pleno, por favor. No, nada, como vos dixen antes, ao fío da cuestión que plantexou Luis Era coa esta persona que lle caeu o árbol, mantéñome en contacto permanente a través de WhatsApp ca persona que o cuida. Entonces, bueno, mándame agora pois un WhatsApp xustamente fai uns minutos que lle cuestionei que me seguira informando como iba a cousa. A persoa sigue ingresada, pero díceme que está moito millor e que están á espera de unha ambulancia medicalizada que a levará a Málaga. Entonces, bueno, parece ser que a cousa vai millorando e, bueno, a última frase que me dice, literalmente: "Agradecemos tu interés porque gracias a eso no se siente tan desvalida por estar tan lejos de casa". Entonces, bueno, esperemos que esta situación remate canto antes e esa persoa pois leve a mellor imaxe posible da nosa cidade. Nada máis. Bueno, pues gracias. Se levanta la sesión en un pleno rapidísimo. ¿Qué? Perdón, perdón, perdón. Ay, perdón, perdón, que ha habido un fallo, claro, ha habido un fallo por mi parte, no se puede terminar todavía el pleno porque hay una intervención de un ciudadano. Disculpen y le pido disculpas, que ha sido un fallo mío. Lo vi entrar y pensé, como se fue para el público, Arturo, como entrou para arriba, para a zona do público, non me din conta. Entonces Arturo, que é da Asociación Carlasca, Arturo Rodríguez, é un gran coñecido e coñecedor da cidade de Ourense, que vai intervir no pleno. Entonces Arturo, cando queiras. Vale, bos días, gracias, alcalde. Nos presentamos por registro unha petición para falar de seis puntos que nos concerne o barrio, despois de ter moitas reunións, facer gestións e sentirnos toreados moitas veces. O primeiro vai ser fácil, sobre a rampa mecánica. Se nos dixera que iba a ser a segunda de Ourense e queremos saber como está o proxecto ese. Tiene que hablar todo de golpe y luego él responde. No, esto no es un debate. Vale. No, que Hacer su exposición y luego le contestamos o no. Por escrito podendo ser mellor, eh? Bueno, si podemos le contestamos aquí, pero por favor, lea todo de golpe. Vale. Lo primero es sobre la rampa mecánica. Sí, a reforma integral da Avenida Portugal. Tamén queremos saber como está ese proxecto que se solicitara con 800 firmas dos veciños e bueno, queríamos saber como está desde o tempo que pasou, non? Sí. A outra é sobre un cumplimento de sentencias. Hai no barrio unhas sentencias que solo de cuatro, tres, perdón, se cumpriu solo unha. Pero as outras se pasaron por alí e incluso se nos ocultou o fallo do Tribunal Superior de Justicia de Galicia sobre un cierre que hai da Rúa do Orrio, que ten un expediente de máis de 90 páxinas. Entonces, queremos que se nos aclare eso. Sobre o Pexou ten unha historia que comenzou cando estaba Luis Chao aquí. Estaba Veiga Pombo, fixemos unha asamblea veciñal cuyo moderador foi o señor Rego Nieto, e nós como asociación presentamos a don Julián García, un técnico que sabe bastante de urbanismo. O soterramiento da Plaza da Legión, que contempla, cando tuvemos eses debates, e conseguimos os veciños que no plan do PP se metera soterrado. Daquela se dá casualidade de que a oposición estaba doña Aurea Soto e incluso presentou unha moción da cual teño a copia, que non ten desperdicio, pedíndolle á Xunta os cartos de inversión para soterrar o bulevar. Pasa o tempo, non se fai nada e entra a gobernar o PSOE e a señora Soto responsable de urbanismo. Que casualidade, ela o dibuxa ou manda dibuxar en superficie, jodendo a Plaza da Legión, sacándolle metros, meténdonos 18.000 coches, como dixo ela no Paraninfo do Otero Pedrayo cando presentou o Boulevard, e aí está a cousa, non? Ahora están ustedes con un Peugeot novo. Temos feito reunións con usted, ca concelleira de urbanismo, con todo Dios, pero usted nos dixera que iba a ir soterrado, pero a concelleira dixo que se usted non o dice, e aínda dicindo que igual non se fai. Sí. Que máis? E despois é a escola infantil. Por certo, o Peugeot este deixa un tramo moi grande da Avenida de Portugal fora da ordenación, con baixo e cinco alturas, cando hai casas que teñen oito alturas. Queremos saber a onde vai ese volumen de edificación, non? Porque esa é unha cacicada máis. Se lle regala a un señor, non sabemos a quen, que lle poña nombre quen queira, as terrazas públicas que hai no 107 e 109 da Avenida de Portugal son públicas porque nós temos o informe do patrimonio municipal desde fai anos xa. E non sabemos a que se o regalan. E a última, perdón, a penúltima é a escola infantil. E que se aprobou unha moción por todos menos por o PP naquel día, que pedíamos unha escola infantil no Colegio Manuel Acuña porque sería a única garantía de que o colegio se manteña. O colegio ese tuvo 437 alumnos, hoxe ten 80, máis ou menos. Poden ir dous arriba, dous abaixo. O cual quere dicir que nun futuro moi próximo cerrará, que é o que quere a Xunta, porque cando se aprobou esa moción, a primeira que se fixo, que logo fixo Rúas outra, esta presentou na Concha García Lozano, cando se fixo esa moción, 48 horas antes eu estuve en ca señora Belén, ali en Educación, e dixo: "Vamos votar a favor". Pero despois aí que hubo un lío aquí na Casa Grande e lle fixeron cambiar o voto a todo Dios. Eso é unha cousa. Queremos saber se aquí se fixe algunha gestión a nivel municipal ca Xunta para ver se se vai facer a escola ou non. E a última é o da gasolinera. Unha aberración auténtica autorizar a gasolinera onde se autorizou e falta un informe que, según unha persona que foi unha filla miña e don Julio Adán García miraron, é preceptivo, porque nas outras ciudades é preceptivo o informe da Policía Local. É máis, cando a señora Flora Moure e o señor Jesús Vázquez foi a Marcelo Macías para mirar de resolverlle un problema a uns amiguetes que querían cambiar a parada do autobús ali, sí, a do Requeno, onde está o Requeno, claro que sí, claro que sí. Aí sí foi un informe de Policía Local e tamén foi un informe de Policía Local para faster cando se fixa agora Marcelo Macías, os veciños da Fonte do Picho dar unha volta moi grande para entrar, porque non poden girar á izquierda. Pero, sin embargo, se pode salir na rotonda, unha calle que ten unha media de superior aos 25.000 coches diarios. Datos da Policía Local, chegando a 34.000. E en esta gasolinera, o señor Bertólez, que ten a gasolinera ali encima de Esporense, nos dice: "A nós nos fixeron facer unha gran inversión porque entrábamos por a mesma a carretera que vai pa San Ciprián de Viñas, pa San Ciprián de Viñas, e entrada e salida. Fixéronlle facer unha inversión para entrar por un sitio anda a volta e salir por outro. Cando aí pasan 5.000 coches. En Marcelo Macías, que pasan 25 para arriba, 25.000, aí non se pide o informe da Policía Local, porque eso foi en base a un informe da Policía". Vale. Está. Ben, perdone, só me quedaba unha cousa. Non metemos no escrito, pero si era unha denuncia que fixemos, que é o cierre de Rúa do Orrio da casa da señora Flora Moure. Cando se estaba facendo, denunciamos que non se retranqueaba o que marcaba a lei. Sí, esa no está en el escrito, no la puede formular. Vale. Facemos outra vez. Muy bien. Graciñas. Bueno, entonces respondemos ahora. Respondemos aquí mismo en tal. La rampa mecánica que va desde la Avenida Portugal a Carballeira, pues está en la fase ya totalmente final, todo aprobado y va a entrar en licitación, esperemos que en el mes de agosto acaben las ofertas y poder empezar la obra en octubre, esperemos, con lo cual va a ser una de las primeras de Orense. Después de Concordia, yo creo que va a estar, vamos, va a ser las primeras. La Avenida de Portugal es un proyecto de 6 millones de euros y está casi el proyecto rematado y vamos a empezar con la primera fase, que son 3 millones, y a continuación la otra siguiente fase. Se trajo aquí a pleno y la modificación de crédito es que está aprobada la partida para empezar a emplear 3 millones de euros, con lo cual este año se licita la Avenida de Portugal. Respecto al tema del Pexón, decir que nosotros, yo obviamente me posiciono a que esa zona, lo que es la Plaza de la Legión, tiene que ir obviamente solucionar el problema del tráfico y tiene que ir soterrada. Es decir, el Pexón sí o sí, si yo soy alcalde, tiene que ir contemplando que va a ser ahí un soterramiento, obviamente, para esa zona de la Carballera, sin lugar a dudas. Respecto a la gasolinera, pues decir simplemente que es ilegal, si alguien cumple, no permitirle que abran ahí una gasolinera. Ahora mismo está cerrada porque no cumplen, pero en el momento que cumplan, usted no me puede decir: "Oiga, ¿cómo autorizan ahí eso?". Es que no tengo opción de no autorizarlo. De momento está cerrada porque no están cumpliendo, pero en el momento que cumplen o subsanen el tema que tienen ahora mismo, creo, con la Diputación, pues me temo que no podremos frenarlo, aunque quisiéramos, ¿no? Y del resto de los temas, tanto sería, por ejemplo, la escuela infantil y las sentencias, pues creo que Sonia Ogando, ¿hablas tú? No. Si quieres decir algo por el tema de las escuelas infantiles y de las sentencias. Nada que decir de eso, ¿no? Yo voy a contestar sobre lo que me atañe a mí urbanísticamente. Buenos días, don Arturo. En cuanto al Pexón, fue aprobado provisionalmente en Junta de Gobierno Local el 2 de mayo del año 2019. El 23 de junio de 2021 se editó providencia por el alcalde solicitando una serie de modificaciones. Decir que en estas modificaciones no afectan en nada al Pexón da Carballeira, por lo que a día de hoy, don Arturo, tiene usted colgado en la web del Concello el Pexón a su disposición o en la Concejalía de Urbanismo. En cuanto a la gasolinera de Marcelo Macías, el Ayuntamiento tiene los deberes hechos. Recibimos ya todos los informes que faltaban, a excepción que solo queda recibir el informe vinculante y preceptivo de la Diputación Provincial de Ourense. Y en cuanto al expediente sancionador incoado, está pendiente de informe jurídico. Y en cuanto a los otros dos procedimientos repasados, estos dos procedimientos no hay ningún problema, lo que pasa que están en trámite y siguen su curso. Pode entrar en el pleno. Non pode facer pregunta nin entrar no pleno. É que non pode. Non, non pode facelo, señor. Non, que non pode, aquí non o pode facer, sinto, eh. É que no pleno non se pode facer, home. É que non se pode falar no, entrar no pleno e irrumpir no pleno e falar. Despois xa o atendemos, claro. Non entendo como non había aí unha persona. Tiña que haber un alguacil aí. ¿Eh? Ah, claro, estaba el alguacil con Arturo y entonces dejó la puerta vacante. Vale. Bueno, pues nada más. Claro, yo del resto ya no tengo. Nada más. Y Flora quiere decir algo al respecto. Un segundo, por favor. Sí, por supuesto. Quiero preguntar si esto queda constancia en el acta de lo que se acaba de hablar aquí, si esto se recoge también en el acta. Esto queda constancia en el acta de lo que se ha dicho, de la comparecencia, de las preguntas, de las respuestas. La participación de los vecinos en las sesiones plenarias está regulada en el reglamento orgánico del Ayuntamiento y queda bastante claro, igual que sucede en el reglamento de organización y funcionamiento, que es una vez finalizada la sesión. De tal manera que yo incluso podría haberme marchado ya. Yo por una deferencia hacia las personas que intervienen, que se toman el esfuerzo de solicitar la intervención después de la sesión plenaria, evidentemente no solamente me quedo, sino que hago un anexo al acta para que quede recogido. Bueno, pues en este caso, aclarado este tema, le solicito por favor al señor secretario que haga constar en ese anexo que se adoptarán las medidas legales oportunas contra las afirmaciones que se acaban de vertir ahora mismo aquí por este señor que ha comparecido. Muchas gracias. Lamento entrar en este debate con usted en cuanto a que me pidan que haga constar en acta, las actas las hago con absoluta libertad, la misma que tiene usted para hacer observaciones o no aprobarlas. Pues se levanta la sesión.